noite, señoras, señores, benvidos a este especial Eleccións Municipais 2015, Cámara 1, moi boas noites, ahora sí. Benvidos a este especial Eleccións Municipais 2015, apenas hai 14 minutos que pecharon os colexios electorais e xa comezan a sair as primeiras israelitas, segundo unha da TVG. Podería tanto Lores como Caballero nas cidades de Pontevedra e de Vigo estar rozando a maioría absoluta. Tempo haberá ao longo da noite para ir vendo como evolucionan os escrutinios, para falar tamén cos protagonistas e tamén para analizar o que vai acontecendo na nosa mesa aquí no plató de Irmandade TV. Acompáñanos na noite de hoxe Millán Fernández. Boa noite, Millán. Boa noite. Benvido a Irmandade TV. Moi ben, un honor volver a estar aquí. Gracias. Miguel Anxo Braira, moi boa noite. Moi boa noite, moi boa noite. Antón Bamonde, boa noite. Un clásico no lugar, boa noite. Un clásico, segunda noite electoral aquí xuntos. Efectivamente. E para completar a mesa, Antón Varela, boa noite. Moitas gracias polo convite. Moitas gracias a ti. Faltan por chegar David Lombao e Sara Torreiro, nos próximos minutos o farán. Imos comezar cos datos do ano 2011 nas 7 cidades galegas para ver como afrontaban os partidos políticos esta cita electoral. Estámoslo vendo en pantalla. A ver se os compañeros non lo poden poñer aquí tamén no monitor de adiante, porque senón vai ser difícil. Aí estamos vendo os resultados anteriores. Municipais 2011 en Vigo, coa alcaldía de Caballero, a pesar de que o Partido Popular tiña 13 concelleiros, o PSOE 11 concelleiros. Era unha das citas importantes no día de hoxe, ver se Caballero é capaz de seguir gobernando ou se incluso podría chegar a maioría absoluta. Aí estamos vendo tamén na cidade de Coruña, estamos vendo na cidade de Lugo. O PP chegaba a esta cita con 12 diputados, o PSOE con 11 e o BNG con 2 concelleiros, perdón. Aí estamos vendo en Compostela o PP con 13 concelleiros, o Partido Socialista con 9 concelleiros e o BNG con 3. E en Pontevedra xa estamos vendo Ferrol, a cousa vai rápido. O PP con 13 concelleiros, o PSOE con 7 concelleiros, o BNG con 2, Izquierda Unida con 2, Independentes por Ferrol 1. E en Narón, Terra Galega con 8 concelleiros, o Partido Popular 8 concelleiros tamén, Bloque Nacionalista Galego 3, Partido Socialista 2, Vila García, Partido Popular con 10, Partido Socialista con 5, BNG con 3, Izquierda Unida con 2, e os independentes de Vila García con un concelleiro. Bueno, isto era así como chegamos a estas eleccións, co Partido Popular como primeira forza amplamente ao longo de Galiza. Millán. Sí, bueno, esos eran os resultados que tiñamos sobre a mesa, a ver o que pasa hoxe. É dicir, era un panorama onde dominaba o PP, a excepción de Pontevedra, Lugo gobernando o PSOE e tal, pero bueno, era un ciclo electoral completamente diferente ao que se vai abrir hoxe, ou que se vai, estou convencido de que vai cambiar bastante o panorama. Miguel Anxo, claves da noite, aquí hai que estar atentos hoxe. Claves da noite, hai moito en xogo, creo eu, non? Porque se xogan o que cousas a nivel de Estado, cousas a nivel galego, dentro das propias organizacións tamén estánse xogando aspectos importantes, non? Os resultados de momento de participación, salvo na cidade da Coruña, que parece ser que son un pouco máis elevados que o resto de Galicia, inicialmente a tendencia é unha participación similar a de fai 4 anos, polo tanto, normalmente, salvo que se aumenta a participación de xeito importante, podemos prever cambios, pero se non aumenta de xeito importante, non podemos prever cambios de goberno. Agora ben, tamén no que é o sector a marxen da dereita, é dicir, o sector esquerda, no que vamos poñer, sendo generosos ao PSOE, asambleas abertas, BNG, determinadas mareas, pois hai cousas en xogo, porque aí é onde sole fluctuar máis o voto. Antón, claves da noite. Bueno, simplificando, o que a noite decidirá é se isto é o 14 de abril de 1931 ou non. Non é probable, no sentido que non parece probable que isto abra as portas dunha modificación da planta constitucional española de modo decisorio, pero sí que van a cambiar cousas importantes
desde logo, a estrutura do sistema de partidos, e bueno, isto abre un ciclo que pecha esta época de dominación absoluta do Partido Popular, desde as últimas eleccións xerais ata hoxe, na que o Partido Popular teña o monopolio prácticamente da representación política non só no goberno do Estado, senón boa parte das comunidades autónomas e dos concellos, e, por tanto, o mapa que vai a salir vai a ser, en todo caso, moi diferente. É certo que son unhas eleccións moi indecididas, e, apuntando a Alicia, eu creo que tal vez o máis sustantivo da noite será o resultado en Santiago e Coruña, é dicir, as mareas abertas en relación á posición do PP. E despois, en fin, a frase constante, o demo está nos pequenos detalles. Galicia ten moitos concellos, a participación en Lugo e Ourense pode enunciar que o Partido Popular moveu a súa eficaz maquinaria como cidades tampouco nas comunidades autónomas. En clave en galega, eu creo que hai que estar moi atento a esa alta participación en Ourense e Lugo, sobre todo nas cidades de Ourense e de Lugo, o que pode ser nas dúas diputacións. E tamén o que hai que, na miña observación, estar atento moi ben ás tres cidades da provincia da Coruña, e o que vai pasar nelas, porque eu creo que, por exemplo, as cidades de Pontevedra creo que está a tarta moi repartida, e os sondeos durante toda esta campaña marcaban a dúas das tres maiorías absolutas que se daban nos sondeos. Bueno, en que temos que estar atentos hoxe a respecto do Partido Popular? Porque o Partido Popular, bueno, en xeral todos os partidos xoganse moito, pero o Partido Popular tamén. Apuntaba Antón agora a cuestión da cidade da Coruña, da cidade de Compostela. Poderían ser dúas cidades importantes a hora de analizar os resultados se o Partido Popular perder a alcaldía. E despois tamén está a aposta do Partido Popular de recuperar Ourense. Non sei se tamén analizades que sería importante para o propio Partido Popular conseguir a alcaldía de Ourense. Bueno, creo que fundamentalmente donde máis se xoga o Partido Popular é, eu creo que na capital, en Santiago, en Compostela, e na Coruña. Creo que vai ser moi importante o que acontece aí. Evidentemente, se non dá formado unha maioría para gobernar, hai unha maioría alternativa, pois para eles vai ser un fracaso. Despois, bueno, en Galicia, así, despois a nivel do Estado, bueno, o que pase en Madrid, en Barcelona, en Valencia, vai ser tamén moi fundamental. Bueno, isto po PP non, porque en Barcelona o PP non pinta tanto, pero, bueno, que hai que estar atento, porque eu creo que o PP vai levar un bon batacazo en algúns lugares, noutros seguramente resista, pero nas cidades, eu creo que... Sobre esta cuestión que apuntaba Antón, de que o feito de que suba a participación en Lugo e en Ourense... Eu son dos que penso que normalmente a alta participación é indicativo de cambio, non? Soy vir precedida a un cambio con unha alta participación, pero bueno, puderan ter sido así e a maquinaria do PP ser moi eficiente, porque evidentemente estánse xogando moito. A nivel de Estado estánse xogando as posibilidades de intentar recuncar dentro de 6 meses nas xerais, e en Galiza xoganse algo parecido, pero eu non circunscribiría o análise a resultados puntuais en cidades, non? Porque sería totalmente comprensible que na cidade de Compostela o PP perdese a maioría absoluta por cuestións estritamente locais. Para analizar a situación de ámbito galego vamos ter que ir aos resultados de ámbito galego, porque pode contrarrestar un concello con outro, non? As diputacións, vamos, é importante. As diputacións tamén, non? Entón hai que estar moi atentos aos resultados de ámbito galego e por provincias, porque estamos falando que as xerais son dentro de 6 meses, entón estes resultados poden ser indicativos tamén do que pode suceder nas xerais, non? Deixademe saludar a Sara Torreiro, que agora sí que chegou. Que tal? Que tal, Sara? Moi ben. Bueno, como vesti esta noite electoral? Cales son as chaves que lle pregunta aos compañeros da mesa? Pois eu creo que, bueno, as chaves van estar sobre todo en Coruña e en Santiago, dependendo do que pase co Partido Popular nas dúas cidades. Eu penso que en Lugo, en Pontevedra e en Vigo o peixe está ben vendido, en Ferrol tamén. O Ourense eu supoño que tamén será para o Partido Popular, pero en todo caso que perda a capital e que perda Coruña é indicativo de como valora a cidadanía non só a xestión a nivel municipal, senón outras cuestións que atañen ao Partido Popular, como son a corrupción, os recortes, a austeridade, todo iso. Antón, que é o que pode evidenciar a derrota ou o desgaste no seu caso do Partido Popular, quitando a cuestión xa analizada tanto de Santiago como de Coruña?
Bueno, en fin, o Partido Popular supoño que soña con resultados de Cámara, non? É dicir, con que as enquisas sean derrotadas. Todos contamos, e algúns confiamos, en que o Partido Popular sufra un retroceso general. Eu creo que isto vai a suceder de modo casi inevitable. Eu creo que o Partido Popular terá dificultades na práctica de totalidade do territorio español e tamén en Galicia. Eso non quere dicir que o país este vendido, non? En fin, quer dizer, o que sucede particularmente en Valencia e Madrid, pero naturalmente é decisivo para o Partido Popular, non? Aparentemente o Partido Socialista vai ter unha derrota grave en Cataluña, non? E despois, no caso de Galicia, eu, en fin, repito unha e outra vez que a clave do que pasa en Galicia, na miña opinión, non está tanto no Partido Popular, que se comporta, digamos, coa lógica inherente ao gran partido que é, con enorme extensión, etc., senón ao que faigan os partidos alternativos e como abran un ciclo, como saiban a abrir un ciclo tanto nas eleccións generais como sobre todo nas autonómicas. Realmente aquí, se hai cambio político, pois sucederá nas autonómicas o ano 2016 e se non, non. Isto é así, as municipais en Galicia, eu lamentablemente creo que non terá un significado tan forte. Antón? Pois eu creo que para o PP vai ser un gran batacazo estas eleccións municipais, tanto a nivel nacional como a nivel galego. Todos os asuntos de corrupción a nivel nacional e a nivel Galicia, co caso do Pokémon e outros casos, vanlle pasar moita factura. Hoxe, por exemplo, vimos en Santiago como moita xente mudaba o seu voto hacia outras candidaturas nas que podía refuxarse neste momento. Eu creo que sí, que Santiago é un caso especial, foi un triunvirato de 3 alcaldes durante 4 anos con un bochornoso papel do Partido Popular na cidade por primeira vez gobernando. E o Partido Socialista, porque o Partido Socialista víase moi amenazado nestas eleccións pola emerxencia das mareas, todo o efecto de Podemos e todo o momento político está por volta dele. Sí, é un momento clave para o Partido Socialista, pero tamén non nos podemos ver que este é o final ou arrancarnos os pelos do que pode pasar. Eu creo que é un momento no que o ciclo político marca que a hexemonía dos partidos xa deixa de existir e que hai que encontrar confluencias, pero iso non quere dicir que o papel do Partido Socialista desaparezca, senón máis ben, eu creo que vai en certas cidades vai sair moi reforzada. Miguel Anxo? Eu a análise que fago para min é pouco distinto, non? É dicer, se falamos en termos políticos e non partidarios, o que vemos é a nivel de Estado, non? Polos avances que hai de enquisas e que hai un desplazamento do voto do PP hacia unha marca blanca, unha marca dura, que é Ciudadanos, non? E despois do PSOE, de Izquierda Unida, cara a Podemos, non? Podemos que cada vez máis se abraza a socialdemocracia e reivindica incluso os logros do pasado do Partido Socialista, non? Entón vemos que, ainda que hai modificación no tema de reparto a nivel de partidos, a nivel político de momento non hai movimentos sociolóxicos importantes e isto se demostra, non? Porque a diferencia ideolóxica entre o PP e Ciudadanos é un pouco como te presentas diante da opinión pública, pero hai algúns matices, incluso algúns importantes, pero no fondo sociolóxicamente están no mesmo campo. Igual sucede un pouco con PSOE e con Podemos e sobre todo con Podemos actual que cada vez vai máis carai. Bueno, agora seguiremos recogendo máis opinións, pero imos ver algunhas opinións da ciudadanía que estaba votando no día de hoxe nos colexios electorais. Entonces, para que vimos, se non para votar nos para o de sempre. E podemos dicir, para o PP. Tamén. Eu vou sois. Ai, si me gusta, si señor. Cada un vota para que quere na máis. E non hai outra. Hai que cambiar algo. Sí. Bueno, pero nós estamos acostumbrados a este. Son todos iguales, A mí me dá igual, total. Son todos igual. Son todos igual. Bueno, podemos marchar ainda non, nós queremos salir tamén. Eu votei a Móvete porque defendo a súa candidatura, son membro da súa candidatura e ademais voteino porque creo no cambio e creo que a única alternativa posible de cambio pois é Móvete, por iso votei a Móvete.
No, eu ainda non votei, pero vou votar ao partido no que milito, que é o PCP. Intentar que haya un cambio neste país, que non siga habendo un bipartidismo claro, sempre dos mesmos dos partidos que son os mesmos cans con diferentes correas. Votamos a Estrada Pode e o que esperamos é un cambio na dinámica municipal, cambiar un pouco o xeito de fazer as cousas. Iso é o que esperamos. Eu votei a la Dono, ao Partido Socialista. Máis claro? Máis claro, non veces. Por qué? Bueno, porque... Por qué? Porque Dono xa estuvo no Concello e fixo depois un bo alcalde. Porque a mesma cousa esta que temos para nós é un desastre tanto aquí na estilo no rural como aquí no pobo é un desastre. O sea, unha persoa que fixo moi pouco por la estrada, entonces teremos que mirar se cambiamos. Eu votei a Móvete porque creo que é o único partido que vai a representar realmente ao pobo e o único que vai a defender os nosos dereitos e o que quero cambiar quero votar os ao PP dunha vez porque me parece que nos están roubando dunha forma moi miserable. Bueno, pois esas eran as opinións de xente da rúa. Estábamos aí quizá especulando con as israelitas que nos van chegando. Antón? Bueno, eu reflexionaba en voz alta ahora que tal vez é a noite máis confusa nos últimos 20 ou 30 anos, non? Quero dicir que hai enquisas para todos os gustos, as israelitas pois parece que tamén. A miña intuición me dice que sí, que vai a producirse unha transformación importante. Ora, de que magnitud, de cal será o alcance desta transformación? Isto é o que queda por decidir. E repito, en Galicia só se trata nos municipais, no conxunto do Estado se trata de cambiar a práctica utilidade dos gobernos autonómicos e as cidades máis importantes co que eso representa do signo que emitirán para unhas eleccións generais que están á volta da esquina. É dicir, o ciclo para eles acaba máis rápido do que para nós, porque para nós todavía as autonómicas se sitúan un ano vista e realmente aquí hai que insistir nesta cuestión. O ciclo se acaba ou empeza nas autonómicas de 2016, pero as municipais, dado o desgaste do bloque e a ineficiencia, digamos, de AGE e compañía en montar candidaturas en todo o tecido do país, eu entendo que o PP vai a ter mellores resultados do que, se se quere, naturalmente correspondería se as forzas alternativas fosen máis eficientes, mellor organizadas, con máis sentido común ou como queramos decir. Entón, se ti pedías máis entendemento entre BNG e o Partido Socialista e un tempo, ahora xa hai máis opcións aí. Exactamente. Eu son un evangelista da entente cordial. Entente cordial. Antón? Eu creo que esta noite imos ver algunha que outra sorpresa, eu creo que no conxunto de España. Repetía antes, vaise cambiar o modelo político, non todo un ou outro, e van empezar matices no conxunto dos parlamentos e no conxunto dos concellos de Galicia. Creo que hoxe, aínda con resultados, non vamos poder decir quen vai gobernar nin as cidades nin as comunidades. Sara? A verdade é que eu creo que a clave do Partido Popular, igual non tanto nas cidades, porque hai as mareas, parece que a tendencia do voto vai cara aí, pero sí que é certo que no rural, nas vilas medias, o PP segue vendendo boa xestión. Independentemente de que a faga ou non, vendena, saben facer ben ese discurso, os asesores que teñen traballan moi ben esa cuestión e a xente sigo pensando. Por poñer un exemplo, outro día nós aquí tivemos un dos debates o da Estrada e estaba o alcalde do Partido Popular da Estrada. Moita seguridade, verdad? Moitísima seguridade, moitísima confianza en todo o que dicía, tiñase super ben aprendido todo o que tiña que dicir, os datos, como estaba o pobo, as infraestructuras, as demandas dos veciños. Entón, concordes máis ou menos coa ideoloxía do Partido Popular, é certo que eles venden seguridade e boa xestión, e fano ben. Outra cousa é que é como sexa a realidade, non? Pero, é dicir, eu creo que no plano do marketing que o saben facer moi ben e eu creo que iso lles vai axudar, xa vos digo, nas vilas máis pequenas e nas medias.
E logo está un pouco o que comentaba Antón do desgaste do bloque, que eu creo que vai ser outra das claves. Falase moito do que vai pasar co PSOE, o que vai pasar co Partido Popular, pero tamén é importante o que vai pasar co bloque, que o bloque decideu facer unha estrategia a nivel nacional de presentarse cunha marca propia. Eu penso que a nivel estratégico foi bastante suicida, porque probablemente houbera sido un acerto maior integrarse na Marea da Coruña e na de Santiago como mínimo. Probablemente non nas outras, porque evidentemente, non sei, eu, por exemplo, non vexo ningún sentido a que haxa unha marea en Pontevedra, porque é certo que, home, podes considerar que o bloque sexa un aparello, un burocrático un pouco enferruxado, pero desde logo non é casta, nin nada que se lle pareza. Entón, pois, eu penso que aí tamén, na clave do bloque, en como xestionou o bloque, a súa chegada aos municipais, tamén, iso é importante. Miguel Anxo, porque imos xa falar telefónicamente con Mexuto? Non, eu creo que o bloque errou no enfoque da campaña. Eu creo que non se tiña que ter integrado nas mareas, eu opino eso. Eu participei como independente e como independente real nunha candidatura do bloque, que fai 4 anos fomos por separado, non? Eu creo que o que foi é que botou ao lixo 1.500 independentes, porque o bloque debería ter feito as súas mareas, as mareas galegas, debías ter lanzado o bloque. Houve unha pugna incluso interna de se éramos asambleas abertas ou éramos BNG, e ao final gañou BNG, encher o noso país non con anagramas de asambleas abertas, non con anagramas do BNG. Eso non deu a sensación de frescura que tiña que dar. Entón, o BNG debería ter apostado por ter feito o seu cambio e as súas propias mareas dentro do ámbito galego e dentro do ámbito nacionalista. Entón, teria competido por un espacio electoral que lle deixou, que lle regalou, levando simplemente a bandeira de nacionalismo. Non, a bandeira do nacionalismo nestes momentos non competía. Hai que ser nacionalistas porque o eres, pero debería ter entendido que a clave nestes momentos non era ese. Sin embargo, creo que a campaña de Depende de Nós era unha campaña ben feita. Quero dicir, houve aí, bueno, un pouco de modificación do estilo, o tema da soberanía... Un momentiño, porque xa estamos falando con Mexuto. Boas noites, Mexuto. Boas noites, don Aurelio. Que tal? Pois aquí, estupendamente. Na redacción? Na redacción, que está fervendo. Bueno, Mexuto, cales son as claves da noite de hoxe? Pois estamos ainda no comezo do serán e é complicado anticipalo, porque creo que, bueno, ainda temos moito por diante e realmente non teño dotes de pitoniso, sinceramente. Como avalías ti o feito de que en Lugo e Ourense suba a participación, segundo o último avance que tiñamos, e Coruña e Pontevedra baixe un pouquiño? Hai certa confusión sobre iso, non? Porque non sei se vistes que en Twitter hai mesmo alguna xente que pon en cuestión os dados oficiais do Ministerio de Interior. Eu supoño que, por así dicirlo e entre aspas, e sin que se moleste ninguén, a partir de determinado momento as divisións Panthers do PP se puseron en marcha nesas provincias, que son celeiros de voto tradicional do Partido Conservador no noso país, e imagino que iso resultaría nun incremento de participación. De todas maneiras, bueno, até que teñamos escrutinio oficial, creo que deberíamos manter certa cautela. Segundo algunhas israelitas como a da TVG, tanto Caballero como Lores a un paso da maioría absoluta nas súas respectivas cidades. Eres cauto a respecto desto ou xa non lo podemos empezar a creer un pouco, xa que ven a confirmar tamén as enquisas da campaña? Algúnas das tendencias que sinalan as enquisas eran, digamos, as previsibles, non quizá outras, non? Quizá os TRAP, por exemplo, as mareas como primeira forza en Coruña e Santiago realmente non entraban dentro do previsible. En todo caso, haberá que agardar, porque xa sabemos que enquisas son. En todo caso, que si quixera nos que facer un análise, digamos, da globalidade do país, e o país non son só as 7 cidades, a visión de Galiza reducir a 7 cidades, pois é unha visión que forcea que pase a realidade, que te la den conta, obviamente, porque o componente urbano do país é importante, pero o país é moito máis que 7 cidades. Bueno, pois con resultados máis avanzados, cos cursos máis claras, tentaremos volver a falar contigo, Xosé. Eu, como sabedes, o vosso dispor, e sí que me gustaría poder facer un análise sobre a realidade. Por tanto,
estamos aquí, vamos a seguir con absoluta paixón todo o que aconteza, porque creo que son as eleccións que teñen moitísimos elementos de interese, non só polo que conteñen en sí, sino polo que preanuncian para xerais. Sabes que, bueno, nos análise que facemos desde o principio que isto non son as eleccións do que máis, que son as eleccións que son en realidade primarias das xerais, e eu penso que así hai que analizarlas, non? Bueno, pues en todo así... caso, ben, creo que temos moito por diante ainda horas para ver se modifica ou non a paisaxe. Bueno, pues atentos estaremos. Falaremos dentro un rato. Xesuto. Moito bon traballo. A pensamos. Veña, un saludo. Veña, hasta logo. Bueno, Xosé Mexuto, director de Sermos Galiza, con cautela pedía coller as enquisas. Por outra banda, dice que o país non só son as 7 cidades, sino que habrán que moito máis que iso. Millán? Estou de acordo. Evidentemente, o país é moito máis amplio que as cidades, que as capitais. O pasa que, bueno, os cambios normalmente sociolóxicos, electorais de fondo, prodúcense nas cidades, pero claro, evidentemente... No caso galego é casi 80% claro, urbana, a franxa urbana, non? Pero claro, o país é moito máis importante, todos os concellos gobernados polo PP vai seguir habendo moitísimos, lógicamente, porque, bueno, porque así, está así. Eu creo que me parecen moi interesantes. Estou impaciente por ver os resultados sobre todo de... Así como empecemos a ter os resultados, ímolos ver, Por ver os resultados naqueles sitios onde hai candidaturas de unidade popular e ver o efecto, se realmente ten un efecto esperado de ser multiplicador e bueno, se naqueles lugares como Barcelona, Madrid, A Coruña e Santiago, se efectivamente a estrategia de unidade entre diferentes vai resultar un éxito ou non. Eu creo que o clave mío non é de candidaturas tampouco de mareas ou de candidaturas de unidade popular, senón de frescura, non? Dicir, naqueles sitios onde se presentaron candidaturas que dan sensación de frescura, ao mellor hai partidos que incluso como pode ser o BNG, que pode colleitar uns bons resultados, non? Neso coincido con Mexuto, non? Pero as cidades, as enquisas a pé de urna, ou moi erradas están e moito están mentindo a xente, ou demostran que hai xustamente eso, que quen se beneficia é a frescura, aqueles que presentaron un proxecto un pouco distinto, non? E que nas cidades o collen principalmente as mareas, non? Porque foron capaces de presentar ese aspecto de frescura. Nas vilas, porque non todos son as cidades, nas vilas onde non se presentan as mareas, pois o mellor esa frescura a recolle o BNG, non? Naqueles sitios en que foi capaz de presentar ao mellor candidatos novos, con grupos descoñecidos e con introducción social, non? Despois, cando falamos das mareas, eu sempre digo que non podemos falar como se todo fose o mesmo, non? En Ferrol hai Ferrol en Común e hai Marea Ártaga. Entón, non podemos dicer que é como se todo fose o mesmo, non? Aí xa veremos tamén como son capaces de coser eso para o futuro, porque se non foron capaces de coser eso para unhas eleccións municipais, van a ser capaces de coser eso para unhas eleccións xerais onde vai haber o sector de Izquierda Unida que vai querer montar o seu propio grupo parlamentario en Madrid, ou de Podemos... Tamén xogase moitísimo. Claro, entón aquí, ao mellor temos para dentro de 6 meses a Marea Atlética fracturada de cara a unha campaña das xerais, non? Incluso reconfigurándose mareas na órbita do nacionalismo, non? Todo iso é posible. Entón, a mí non me gusta meter todas as mareas no mesmo saco, porque non todas representan o mesmo, non? Eu estou moi á expectativa do que pase con veciñanza en Cuntis, porque para min é un procedimento que nada ten que ver coas mareas, porque nada teñen que ver con a Nova, nin con Izquierda Unida, nin con Podemos, e aí hai un movimento veciñal de base realmente impresionante que fixo unha candidatura que pretende devolver o poder aos veciños e así o proclama, ás parroquias, non? Entón, eu creo que mañá hai que analizar as mareas en conxunto e despois separadas, porque as mareas, por exemplo, como din os sondeos, van ter éxito en Coruña en Santiago, e porque non ten tanto éxito en outras cidades como Ourense, Lugo ou Ferrol, na que está dúas mareas ou candidatos de Unidade Popular. Eu creo que iso hai que analizalo,
de cara a próximos proxectos de futuro políticos. Tamén o que antes dicíais de obviamente é moi importante que cada municipio, pero que vais a vender mañá, o que vai ser importante para cada partido son as diputacións provinciais, as cidades e as grandes vilas. Xa sei que calquer municipio é importante, pero creo que eso mañá é o que vai depurar, analizar cada partido e o que vai pasar, está claro. Antón. Bueno, non nos olvidemos do Partido Popular, non nos olvidemos do PSOE, pero tampouco nos olvidemos de Ciudadanos. Si Ciudadanos hoxe non consigue entrar en ninguna das grandes cidades, que é posible, ou si entra, de momento, hasta onde leo, pues non aparece, non? Pois eso será unha mala noticia para eles e para o Partido Popular. Que lle pasa a este tipo de partidos? Porque xa o PID intentou entrar aquí en Galicia e nunca foi capaz. Ciudadanos semellaba en 4 semanas que iba a entrar en unhas cidades galegas e ao final vai se desinflando, non acaba de cuallar ese tipo de fórmula aquí en Galicia. Porque o Partido Popular é moito partido. O Partido Popular é un partido en Galicia dunha magnitud que compraba o PNV no País Vasco e creo que pouco máis, non? Creo que o Partido Popular non debe haber ningún outro lugar en España e debe haber moi poucos partidos no mundo con unha capacidade de arrastre tan enorme, non? E entón, a veces, os opositores do Partido Popular pois parece que menosprecian a súa influencia, tamén a súa influencia de ideas, non meramente orgánica, non? E de poder, que é tremenda despois de prácticamente 30 anos continuados no poder, non? Pero o asunto está en que, igual que o Partido Popular en España hegemonizaba todo o espacio de dereita, ata este momento, veremos en España cales son os resultados ciudadanos, isto, pois, eso era o caso en Galicia, non? E probablemente Galicia, non nos enganemos, Galicia é máis lenta nas súas conductas, máis retardataria nas súas reaccións. As mareas, en realidad, teñen moito que ver con fenómenos políticos españoles, non? Quer dizer que son e eu creo que, repito, non, as mareas que esperemos que teñan éxito hoxe en Santiago de Coruña, pois, sin embargo, hai que decir que as forzas que os impulsan, incluso a corrente social de fondo que impulsa, discrepo un pouco de que as mareas teñan que ver con fenómenos políticos españoles. Precisamente eu creo que AGE foi o primeiro ensaio do que despois son noutros lugares, e despois, é dicir, AGE foi un encontro entre nacionalismo de Anova e Esquerda Unida, eso tuvo un efecto político que foi sonado, e despois ese ensaio foi, non é que sea copiado, cada lugar é moi diferente, pero é dicir, foi o primeiro lugar onde se produciu isto, foi o xermolo das mareas. Vamos a ver, digamos, AGE abriu un camiño, é dicir, mostrou que había un... A nivel discursivo, que había un espacio social, eu diría, vamos a ver, dado que son quen son, e que me leo prácticamente 20 anos dicindo que hai un electorado lábil que iba máis ás fronteiras do Partido Socialista e do Bloque, non? E que había un electorado que estaba a búsqueda de... referente. De referente, non? Entón, cando eso en Galicia, por tanto, hai un fenómeno que vende moi lonxe e que os partidos non souberon detectar, porque os partidos aquí son como son. E o que non son partidos, eu diría que tamén, quer dizer que non son só os partidos. Bueno, entón, sucede a ruptura do Bloque e sucede que, eu creo que case por azar, a personalidade magmática de Beiras e o campo de Esquerda Unida, pois, efectivamente, recollen o descontento producto dos recortes, non? Que é, en ese sentido, un fenómeno parecido ao de Podemos, non? Ora, no caso das mareas, en fin, no caso en Galicia, repito, salvo os dous exemplos de éxito, que presumimos que van a ser Coruña e Santiago, o asunto está en que o Partido Socialista está a baixa, o Bloque está a baixa, e as mareas non van a recoller en Galicia, non van a recoller, non digo fora destas, é dicir, se un colle o mapa dentro de Galicia, incluído as grandes cidades, cada unha delas tivo problemas medio, eu con todos aquí podemos entrar no debate seguinte. O debate seguinte é, perdóname un momento, o debate seguinte é que é o serio.
O serio é, as mareas, agora vai haber eleccións xerais. Cales van a ser as opcións? Vai a ser PP, Partido Socialista, Bloque, as mareas, van a ir as xerais, e entonces ou vai ir Podemos, vai ir Izquierda Unida, vai ir a Nova, porque estamos falando disto. E nas autonómicas de dentro dun ano, igual. Entón, se esta xente é eficaz e ten proxecto político, pois, entón, naturalmente, este programa vai no que plantear desde ahora. Eu, repito, como son un evangelista dos procesos de agregación, pois eu, efectivamente, creo que en Galicia non ten futuro, casi eu diría deste modo taxativo, se non existe un proceso de agregación onde haxa un candidato independente xunta, presidente da xunta, que poder ser acepten Podemos, Bloque, a Nova, Esquerda Unida e tutti quanti. Me temo que isto non vai suceder. E me temo que, como isto non vai suceder, os de sempre, que son un gran partido, probablemente recollen os beneficios. E agora mismo o Partido Popular teria que ter máis dificultades en Galicia as que vai ter. Vouche cortar, Antón, porque temos que falar xa con Anxo Luxilde, oremos con Sara, que ten algúns datos. Contan desde a redacción de Praza Pública que o reconto das 100 primeiras papeletas nas mesas máis representativas de Compostela, Compostela Aberta gaña e queda a primeira forza por diante do PP de momento. Bueno, pois o número es vendo, a ver. Pode ser, non sei, a ver. Estaba intentando contactar con Anxo Luxilde, a ver se podemos contactar agora. Xornalista. Pois colgouse. Antón, que te parece eses datos que damos? Pois pareceme que aínda é moi cedo para falar de unha maioría de primeira de Compostela Aberta, pero si veíase esa tendencia hoxe en Santiago de que moita xente collía papeleta de Compostela Aberta. Ti viches, non? Si, vin bastante, pero eu creo que respecto ao que dixo antes Antón sobre Cidadáns, eu creo que Cidadáns vai ter un problema a partir de hoxe, que non tanto en Podemos ou nas Mareas, senón Cidadáns que escolle como parella de baile durante estos meses hasta xerais, porque vemos noticias en diferentes medios de comunicación de que queren o PP nun momento, queren o Partido Socialista noutro momento, ou queren, dependendo da comunidade. Se me permitides a observación, con toda probabilidade o partido mayoritario na esquerda vai ser o Partido Socialista, cousa que hai 3 ou 4 meses, pois tal vez Podemos ter opcións, non? Eso quer dicir que no caso que haxe un goberno alternativo do Partido Popular en España, aparentemente o que encaixará as pezas é o Partido Socialista, e Podemos terá bons resultados, naturalmente, pero non con aquela posición hexemónica que algúns soñaban. Isto, naturalmente, repito, non hai que perder de vista o que é o mapa de Galicia. O mapa de Galicia é o principal do Partido Popular, despois o Partido Socialista. Agora está este combate entre o Bloque e as Mareas, non? Bueno, o combate entre eu creo que as Mareas en dúas cidades. Bueno, pero é un combate, é un combate polo espacio político, obviamente, non? En dúas cidades. En dúas cidades. Non só, porque hai, vamos a ver, agora vai haber, repito, eleccións xerais, vai haber eleccións autonómicas, e repito, os datos de hoxe van a ter consecuencias, vai a ser leidas unha clave ou noutra, e eu repito, o Bloque terá algunhas claves de lectura, e os que non son o Bloque, Podemos se presentará con candidatura propia en Galicia ou non? Irá con candidatura propia as eleccións xerais ou non? Isto é a distinción da Nova que cada partido terá que facer, e terá que chegar ao análisis de se a formulación de ir en conxunto produce resultados positivos e incluso espectaculares, como pode ser Santiago ou Coruña, e se eso se pode trasladar a nivel nacional galego. Se se fai así, se os partidos analizan eso, tanto Podemos como Esquerda Unida, como a Nova, como outros partidos que existen dentro das Mareas, e se chega a un acordo, é perfectamente posible ir. Se hai un bo resultado en Coruña e Santiago, ti crees que eso vai marcar unha senda? Ten un efecto simbólico a nivel de que a estrategia de unidade popular é perfectamente viable e ademais exitosa. Ojalá. Miguel Anxo. Home, é falar das xerais, é falar do que pode pasar e do que van facer os demais, non? Pero cando se fala, por exemplo, de introducir o nacionalismo nunha alternativa xunto a Podemos, Izquierda Unida e a Nova para as galegas, home, o primeiro habrá que resolver a incógnita das xerais, non? Porque aquí o que non se pode andar é enchendo a boca de federalismo, e despois se pon encima da mesa, por exemplo, un grupo parlamentar galego, que é onde se tiría que callar realmente unha alternativa dese estilo para as galegas, non? Sería difícil o BNG non aceitar un grupo parlamentar galego
onde estivese Podemos, onde estivese Esquerda Unida, sempre caso tivese esa independencia, non? E o BNG nestes momentos xógase pois ese 10% que ten que sacar de media na provincia da Coruña e na provincia de Pontevedra, 10-12%, que é o que lle permitiría garantir presentarse de cara ás xerais coa posibilidade de repetir resultados, non? Porque hai que ter en conta que é totalmente lógico que o BNG baixe nestas municipais porque a escisión prodúcese xusto fará 4 anos no 2016. Entón este proceso é antes da escisión, da escisión importante, non? Porque outros marchamos antes e regresamos ata certo punto, pero a escisión importante prodúcese despois das municipais, entón é lógico que esa escisión lle pase un certo grado de factura. Agora ben, para min no cómputo global o BNG ten que superar ese 10-12%, ten que alcanzar entre o 10 e o 12%, senón é moi difícil que se presente ás eleccións galegas primeiro que se presenta ás eleccións xerais transmitindo a sensación de que vai volver a sacar e se non sacan as xerais de cara ás galegas queda nunha situación realmente perigosa, non? Entón, bueno, pois hai que estar atentos a ese resultado porque pode determinar moitas análisis esta semana e a ver como se enfoca tamén ese ciclo electoral. Vamos a ver se somos capaces de contactar agora con Mario Pais, xornalista en eldiario.es. Imos viaxar hasta a capital do Estado a ver cales son as claves ali na noite de hoxe. Moi boas noites, Mario. Boas noites, Aurelio. Contanos, cales son as claves as que temos que estar hoxe atentos aí en Madrid? Pois todo apunta, según os leos a pé de urna, que Manuela Carmena alcanzará a alcaldía de Madrid tras ser a forza máis votada. Forza máis votada? A forza máis votada según a enquisa a pé de urna realizada por Telemadrid. Na Comunidade de Madrid todo apunta a unha victoria de Cristina Cifuentes, do PP de Cristina Cifuentes, e o PSOE, despois do cambio de candidato, situaríase como segunda forza a dous puntos por encima de Podemos, que se quedaría a 3 deputados de alcanzar os socialistas. Dicir, o Partido Socialista, segunda forza na Comunidade de Madrid, mantería ese lugar. E na alcaldía, primeira forza sería Ahora Madrid. Na alcaldía, a primeira forza sería Ahora Madrid, seguido polo Partido Popular, e en terceiro lugar situaríase o candidato socialista, Carmona. Mario, estábamos aquí falando aí un momentiño que Ciudadanos no caso galego parece, semella que non vai entrar ao final en ninguna cidade. Aí en Madrid, como se lle plantea esa noite, Ciudadanos? Non sabemos ainda. Pois Ciudadanos entraría na Comunidade de Madrid con entre 16 e 18 escaños. No Concello de Madrid alcanzaría, discúlpame un momento. Sí. Empezan a bailar os números estas horas e non é fácil. Pois entraría con entre 6 e 7 concelleiros, un 10,8% dos votos. Alguna pregunta para Mario na mesa? Millán. Bueno, hola Mario. Boas noites, Millán. Que tal? Digo que, bueno, no, que che parece de confirmarse eses datos de Manuela Carmena que, bueno, como ves o ambiente por aí hoxe? Ves que realmente hai posibilidade de que Esperanza Aguirre non revalide? Como ves o ambiente ali? Disculpa un momento, Millán, non che estou a escoitar nada. Non sei se lle podes trasladar a pregunta a Aurelio, que estaba escoitando. Bueno, que como ve o ambiente ali en Madrid, que si cree que... Mario, comentábache Millán que como ves o ambiente en Madrid, si hai un ambiente de cambio, de ilusión, de esperanza de que o Partido Popular perda hoxe a alcaldía. Pois, mira, eu agora mesmo estou na sede que Podemos organizou para seguir o reconto electoral e a verdade é que aquí as enquisas as enquisas a pé de urna foron recibidas con moita cautela. Percorro fantasma aquí nesta sede do acontecido na comunidade en Andalucía, onde as enquisas a pé de urna pois daban entre 19 e 22 diputados e que finalmente se quedaron en 15, non? Entón todo se que recibiu con moita cautela. Íñigo Errejón mantivo antes cos xornalistas aquí reunidos un encontro informal, decíanos que sí que estaban ilusionados, pero que, bueno, querían esperar a que se os primeiros resultados para ver que podía acontecer esta noite. Bueno, pois ese un pouco o ambiente xeral, todo o mundo pide cautela aquí tamén. Mario, a ver si máis adiante puderamos falar contigo, estaríamos encantados. Espero que sí. Bo traballo esta noite. Vale, moitas grazas. Un saúdo, Mario. Bueno, pois en Madrid parece que no Concello
ahora Madrid segunda forza, e, sin embargo, na Comunidade de Madrid o Partido Socialista sí que se mantería como a primeira forza da esquerda. Sí, eu creo que eso é algo analizable para o Partido Socialista despois do cambio que fixo do candidato Tomás Gómez e puxo ao exministro de Cultura. Eu creo que me decían que xa habían plataformas en Madrid que apoiaban a Ahora Madrid para a Alcaldía e o Partido Socialista para a Comunidade. E tamén por as informacións que chegan agora, eu creo que se pode dicir que o PP estrelase e non consigue nin a maioría en Ferrol. Abriríase ou posiblemente os pactos coas mareas co Partido Socialista con todo iso. Bueno, vamos a facer unha cousa, vamos a ir a uns consellos publicitarios a escoitar algunhas cancións de grupos galegos, vamos a intentar reorganizar todo isto e a volta imos, disculpade que me están entrando interferencias e non sou capaz de falar. Como vos dicía, imos facer un parón, imos a ver, a reorganizarnos un pouco aquí o traballo e a volta imos a comezar xa a ver eses primeiros escrutinios que empezan a sair. No ceo cincento baixo o astro mudo, batendo asas na noite calada. Veñen en bandos con pés de veludo, chupar o sangue fresco da manada. A todas partes chegan os vampiros, pousan nos predios, pousan nas calzadas, traen no seu ventre despozos antigos, mais nada os prende as vidas acabadas. Eles comen todo, eles comen todo, eles comen todo e non deixan nada. Eles comen todo, eles comen todo e non deixan nada, nada de nada. Nochando medo, toman os vendidos, oen os gritos na noite abafada, se hacen nos fosos vítimas dun credo e non se esgota o sangue da manada. Son os mordomos do universo todo, amos a forza, donos en lei, enchen as tullas, beben viño novo, danzan a ronda no pinal do rei. Eles comen todo, eles comen todo, eles comen todo e non deixan nada. Eles comen todo, eles comen todo e non deixan nada, nada de nada. Eles comen todo, eles comen todo, eles comen todo e non
Estamos xa de volta aquí no especial Eleccións Municipais 2015. Comezan os escrutinios e aquí xa na mesa xa non parades coas pantallas. Estamos mirando aí... Buscando sin parar. Sí, ainda que a importancia das pantallas é relativa hoxe. Sí. No sentido de que hai que esperar. Hai que esperar moito, hasta ahora están salindo datos de, vamos, cun 7% escrutado. Todo o mundo sabe que nas mesas pois sempre as primeiras papeletas son de determinadas mesas, de determinadas zonas, que aqueles que teñen información que, desde logo, eu neste momento non teño, tal vez teñen experiencia para interpretar, porque naturalmente non é o mesmo que sei eu, pois no caso de Santiago, pois interpretar unha mesa de ensanche, que é unha mesa de Fontiñas, que é unha mesa de Marrozos, non? Entón, o significado do reconto en distintas mesas é moi distinto e o que sí é que se a tendencia no ensanche compostelano, por exemplo, o territorio usual do Partido Popular, isto pois mostrara un gran entusiasmo por Compostela Aberta, pois naturalmente isto sí que sería indicativo de un cambio, pero naturalmente nesta mesa me temo que non temos acceso a esta información detallada e, por tanto, hai que ter cautela hasta... En breve imos comezar a ver xa os primeiros escrutinios. Miguel Anxo, a ver, que estás facendo números aí? Sí, non, pensei que habría sorpresas, pero, bueno, eu creo que empezan a chegar os primeiros resultados de algunha mesa e, bueno, o sintomático é que o PP nestas mesas que me chegan aguanta en concellos semi... De que concello estamos falando? Estamos falando do Concello de Miño, concretamente. Que se preveía unha posible perda da maioría absoluta do PP, pero mantén ese tirón en sitios onde o PSOE, porque estábamos falando dun concello de 7 concelleiros do PP e 6 do PSOE, onde unha mesa onde o PSOE, para conseguir a maioría absoluta, teria que sorpasar o PP, non? De momento, onde que é unha parroquia, non é vila, que se prevé que os resultados para o PSOE sexan mellor na vila e peores para o PP, de momento o resultado de aguante, non? Antón? Pois o que che dicía antes, que o que me habían pasado aí unhas enquisas de que o PP non conseguía esa maioría absoluta en Ferrol. Estamos a ver o que podo acadar nas mesas do ensanche no feudo do PP en Santiago. A ver se hai sorpresa ou non hai sorpresa. A ver. Bueno, no que estou vendo agora co 6% escrutado, que non é nada, en Santiago, estou falando, porque estou aquí, cada un está mirando un pouco o seu lugar de referencia que quere mirar. Según o que estou vendo agora, 6% escrutado serían 10 PP, 10 Compostela Aberta, 4 PSOE, 1 BNG. Pero bueno, 6% escrutado. En Compostela, podemos falar de outros lugares. Sin embargo, na Coruña, pero claro, é que está un 1% escrutado. Nada, a Marea 3, pero con un 1%. O sea, hai que esperar moito. Bueno, pois... A ver se podemos, compañeros, ir xa colocando esos gráficos en pantalla, cando poida xa me avisades. Máis claves da noite. Miguel Anxo. Pois nada, hai que seguir a espera un pouco dos resultados, porque sen resultados o que estamos é volver a facer conxeturas, non? Inicialmente parece que sí, que... Pero hai elementos que non son a análise política. Hombre, depende evidentemente da lectura dos datos, pero hai determinadas conxituras que sí se poden legitimamente facer, porque, decimos, este é o primeiro día en que o PP pecha un ciclo e, por tanto, o primeiro día en que se abre outro. O que podemos discutir é sobre o sentido do ciclo que se abre, non? E, repito, tanto no caso español como no caso grego. No caso grego, creo que haberá unha competición, digamos, porque naturalmente o Partido Popular e o Partido Socialista lóxicamente terán en maior ou menor medida un certo receso, conservarán a posición hexemónica e despois a outra competencia existe, evidentemente. Estamos vendo xa os primeiros avances de Santiago de Compostela co 5% escrutado. O Partido Popular o tería na capital galega 11 concelleiros, o Partido Socialista 4 concelleiros, o Bloque Nacionalista Galego tería un concelleiro e Compostela Aberta ou tería 9 concelleiros. Está en 10 xa. Hai que estar cautos a estas horas da noite. Sí. 10-4-1, efectivamente. Co 10% escrutado xa, 10-4-1, 10 Compostela Aberta, 10 Partido Popular, 4 Partido Socialista e 1. Bueno, parece que en Compostela a cousa tena difícil no Partido Popular. En Compostela produciuse, efectivamente,
o tema de que se polarizou totalmente a campaña entre dúas alternativas que eran revalidar o mandato do PP e dar por voto do que fixeron estos anos ou bueno, a figura de Martiño Noriega e todo o que representou a campaña, que foi, eu creo que foi unha campaña moi ben concebida, moi ben executada, e esa polarización produce, a simple vista, bueno, a ver, todo o que queda, estes resultados, non? Que 10-10, pero bueno, pode cambiar moito, eu creo que pode cambiar aínda. Nestes momentos o Partido Popular estaría a 3 da maioría absoluta que precisa na capital, porque o Partido Popular na capital ou goberna con maioría absoluta ou nada. Sí, aínda que goberna con maioría absoluta non é estabilidade nin sinal de seguridade, como dicía a compañera. Xa vimos estes 4 anos, non? Xa vimos. Pero o que quería dicir tamén é que, por exemplo, vemos que Ciudadanos non entra, o experimento que case o PP comprou en Compostela para ser cun ex concelleiro do Partido Popular, 2 semanas antes deixou o partido para ir a Ciudadanos, pois parece ser que o experimento non chega a ter ese concelleiro que lle daría a maioría absoluta outra vez. Miguel Anxo, estes resultados de Santiago? A ver, eu creo que eran dos puntos quentes, Santiago, en que podía pasar. Compostela era máis que previsible a perda da maioría absoluta, incluso sin aparecer Compostela aberta, non? É dicir, outra cousa que Compostela aberta é capaz de entrar no eleitorado do PSOE e do Bloque, máis sin existir Compostela aberta, casi fixo que en Compostela perdería a maioría absoluta ao PP, porque sería moi difícil de explicar que mantivese esa maioría absoluta despois de todo o que sucedeu, non? De estar gobernando con concelleiros que ni siquiera se presentaron ás eleccións, non? Entón, o que si se sucede é que todo ese descontento que se xenera, esa caída da maioría absoluta do PP, en vez de beneficiar ao PSOE ou ao Bloque, que se beneficia é a frescura, neste caso é Compostela aberta. Millán? Sí, bueno, o que dicía que eso, unha campaña concebida para polarizar entre un goberno totalmente paralizado, totalmente os concelleiros imputados, etc., e unha alternativa que era un proceso de unidade popular liderado por unha persoa como Martiño, que tiña a súa experiencia na xestión, que bueno, pois que está bastante ben visto, non? Por bastantes capas, bueno, pola xente, non? En xeral, ten unha imaxe de limpeza, etc., pois eso produce un efecto de polarización que se preveía que iba a ser así. Outra cousa, vamos a ver que alcance ten estes resultados. Eu creo que incluso pode ser a primeira forza Compostela Aberta. E así o criou desde o principio da campaña. Aí vai a aposta de Millán, Compostela Aberta, primeira forza. Pois... Non digo como aposta, digo que é posible, pode pasar. Non apostaría nada, pero bueno. Bueno, pode darlle algo de emoción. Sí, bueno, sí. Facer algo de porra, non? Despois, igual... Despois se dá, non? Que dixeses que iba a ser a primeira. Eu decía iso exactamente, que as sondaxes daban unha alta probabilidade de ser a primeira forza da segunda forza Compostela Aberta. Perdón, Antón, porque xa estamos vendo en pantalla o avance de Pontevedra co 8% escrutado, o BNG o tería 12 concelleiros, o Partido Popular o tería 8 concelleiros, o PSDG 3 concelleiros e a Marea de Pontevedra 2 concelleiros. Semella que o BNG, pois no caso de Pontevedra, sí que ten un bo resultado e o señor Fernández Lores repetiría na alcaldía. Pero non con maioría absoluta, que nas últimas encuestas... Está un concelleiro da maioría absoluta. Sí, nas últimas enquisas estaban entre os 12 e os 13. Aí vai ter que xogar case o último voto. O Partido Socialista consegue 3 escanos, o Partido Popular, como ven sendo nas cidades, desplómase. Temos que esperar a datos de Vigo, que tamén creo que o desplome vai ser importante, e tamén de Ferrol, onde se dicía que, como dicía antes, que ia ser a maioría absoluta do Partido Popular, pero parece ser que non. Bueno, no caso de Pontevedra, o Bloque Nacionalista Galego, que era unha das cidades nas que tiña que ter un bo resultado, a vista do que se agardaba no resto, pois nestes momentos estaría un concelleiro desa maioría absoluta. Imos ir en breve xa con Vigo, porque en Vigo a cousa xa vai máis adiantada, xa están co 20% escrutado. En Vigo, as enquisas a pé de urna... En Vigo, co 20% escrutado, o PSOE sacaría 17 concelleiros. Xa as israelitas dicían que podía sacar a maioría absoluta. O Partido Popular en Vigo sacaría 7 concelleiros,
vese que esa aposta de Núñez Feijóo con esa candidata descoñecida na cidade non saliu moi ben. A Marea en Vigo sacaría 3 concelleiros e o BNG, ollo, porque en Vigo nestes momentos estaría fora do Concello. O Bloque Nacionalista Galego estaría fora do Concello. É que a campaña en Vigo foi máis ben Abel Caballero contra Núñez Feijóo, porque a candidata case, eu creo que non vin nun momento Abel Caballero dicir o seu nome, nen a súa segunda mando Carmela Silva. Bueno, Feijóo pasouse toda a campaña en Vigo. En Vigo. Presentábase él. Soledad Santa María e Ana Pastor. O sea, Abel Caballero contra case a plana maior do Partido Popular. Era curioso, porque nunha foto que vía, non sei se era na Voz esta semana, era difícil identificar cal era a candidata, porque en primeira plano salía Feijóo, salía a ministra. Ollo, na Coruña, 31%. Ahora iremos, vamos a ir cidade a cidade, vamos para poder ir dixerindo os resultados. Ahora, sobre Vigo. Sobre Pontevedra primeiro. Pontevedra primeiro. Creo que o importante é que, diante dun posible descalabro do BNG, Lores, que se autoproclama incluso un pouco o Asteris dentro de Galiza e o Asteris dentro do propio BNG, é capaz de resistir. Aí hai unha clave. Eu falaba que nas europeas que había que mirar para o sur para un posible candidato á xunta do nacionalismo, pois agora sigo mirando para o sur, non? É dicir, creo que ten un xeito de comunicarse coas persoas que non ten o resto do BNG, máis popular, máis cercano, máis próximo, cunha linguaxe non tan politizada e conecta. Vamos, que ves que o Lores pode gañar rinda máis peso político. Sí, evidentemente. Despois o de Vigo, eu creo que o Vigo adolece do poder, do problema que ten o BNG, claro. Eu sinto moito, doime os resultados do BNG, non? Casi como... Tremendo, verdad? Como se fose un membro da que tivo alcaldía. Claro. Ni máis ni menos, tivo alcalde. Non se pode pensar que coa bandeira, exhibindo a bandeira e o tema de nacionalismo, pois neste país se van quitar bons resultados nunhas eleccións municipais, non? Por moi plebiscitarias que sexan con respecto aos xerais. Millán, sobre Pontevedra, sobre Vigo. Pontevedra, bueno, sí, efectivamente, Lores é capaz de resistir, ten o poder, teno desde fai moito tempo, e, bueno, algo bo faría A cidade bonita está. Claro, sin todo o país, o Bloque, bueno, pues ten uns resultados un pouco máis peores, non? Que teñas eses bons resultados, pero ainda así, perde a maioría absoluta, non? Será porque aparece a Marea, pero con os resultados realmente a Marea moi escuetos, ainda que nas enquisas preelectorais lle daban incluso que non entraba, pero bueno, se saca 2, algo é. Pero bueno. E Vigo? Vigo, PSOE 17 concelleiros, Partido Popular 7 concelleiros, Marea de Vigo 3 concelleiros, BNG 0. Bueno, pois en Vigo chama a atención, evidentemente, que o BNG desapareza, pero a min chamame particularmente a atención que o PSOE de Abel Caballero revalide, o sea, non é que me chame a atención, era previsible, pero esa política localista, esa forma de gobernar e de quererse tanto, pois non me penalizaba. Falámoslo con todo esta semana, Millán. Tamén algo bo faría. Nun debate que tuvimos esta semana aquí sobre socialdemocracia e Irmandade TV, e comentaba nesta mesma mesa que realmente Caballero era o alcalde que moitos vigueses e vigueses estaban esperando desde hai moito tempo. Foran do BNG, foran do Partido Popular, foran do que fora. Eso sempre decían as enquisas en Vigo antes de Abel Caballero. Tiñan envidia de Coruña, de Paco Vázquez, de que non había un Paco Vázquez en Vigo. Parece ser que agora se oi. Bueno, estamos vendo xa en pantalla os resultados da Coruña que reclamaba aí Millán Fernández. O escrutinio xa vai polo 30%. A primeira forza sería a Marea Atlántica con 10 concelleiros, Xulio Ferreiro sería alcalde da Coruña nestes momentos, o Partido Popular con 10 concelleiros, o Partido Socialista Obrero Español con 6 concelleiros e o BNG, o Bloque Nacionalista Galego, un concelleiro. Así está na Coruña. Imos tamén dar dous resultados de dúas vilas importantes perto de Santiago, desde onde se sigue esta emisión a través da televisión digital terrestre, a través de Nos TV. No caso da Estrada, co 43% escrutado, Partido Popular sacaría 10 concelleiros, Móvete a Estrada sacaría un concelleiro, o Partido Socialista Obrero Español sacaría 9 e o BNG 1. Ollo isto da Estrada, porque o Partido Popular, que tiña maioría absoluta nestes momentos, tería perdida a maioría absoluta no Concello da Estrada. E en Lalín, outro dos concellos importantes perto de Santiago de Compostela, co 32% escrutado, o Partido Popular imponse novamente ou imporíase novamente con Crespo a frente, con 12 concelleiros,
Rafa Cuíña, que se presentaba por Compromiso por Galicia por vez primeira ao Concello de Lalín, a alcaldía de Lalín, sacaría 6 concelleiros, entra con forza Compromiso por Galicia, pero insuficiente para poder arrebatarlle a alcaldía Crespo, e por último, Partido Socialista Obrero Español, 3 concelleiros. O BNG tampouco. E o BNG tampouco, neste caso, no de Lalín, a verdad que Lalín o tiña moi difícil coa entrada de Rafael Cuíña. Bueno, na Coruña, Xulio Ferreiro sería alcalde. Sí, bueno, pues eso, que se confirman eses resultados, ainda queda por escrutar, entonces tampouco podemos aventurarnos, as cousas poden cambiar, poden fluctuar, pero sería un resultado pues espectacular, ¿no? Antón, como vas vendo as cousas? Bueno, pois como... Se empeza... Sí, pero dentro, se se confirmasen estas tendencias, dentro de unha certa previsibilidade, é dicir, o gran éxito das mareas, repetimos en Santiago de Coruña, e despois nos lugares do interior, pois, onde o PP aguanta pois, con unha forza sólida, non? E entonces, bueno, as inferencias que de aí se poden derivar para o mapa futuro de Galicia, pois, repito, hai que veras, porque no transcurso da noite teremos datos, non? Eu repito, non creo que o mapa de Galicia debería ter cambiado máis do que tal será o caso que fala esta noite. Con todo parece indicar que en toda España a forza da transformación é grande, non? Pero ten a forza estabilidade. En todo caso non semella que vai acontecer algo como no Reino Unido, non? Parece que as cousas empezan a responder ao que se agardaba. O Reino Unido é outro sistema de maiorías, o que gana o seu leva todo. O leva todo, the winner takes all. Sí, non podemos... as enquisas non fallan tanto aquí. Hai que ter moi especial atención ao Concello da Estrada, porque pode ser clave na nova diputación de Pontevedra, o Concello da Estrada, como o do Fonsagrada en Lugo. Pois eu dicía que tamén non só son importantes as cidades, sino tamén estes concellos que van a demarcar o importante que as diputacións para os partidos. Sobre todo as provincias, non? Lugo, a ver se o Partido Socialista e o BNG son capaces de manter esa diputación, e Pontevedra, se o Partido Popular puidera perder. Se o Partido Socialista arrebata a Diputación de Pontevedra ao PP, sería un bo ataque. Histórico. Sí, vexo máis difícil en Lugo, eu vexo máis probable que a Diputación vaya ao PP. A de Lugo? Penso que sí, pero non sei, claro. Vámoslo ir vendo. Eu creo que xa sei. Disculpade, ahora que estamos falando de Lugo, ahora che deixo falar, a Braira, estamos vendo xa gráficos, o escrutinio en Lugo co 30% xa, con 1/3 dos votos escrutados, o Partido Popular sacaría 10 concelleiros, o Partido Socialista Obrero Español sacaría 9 concelleiros na cidade de Lugo, o Bloque Nacionalista Galego meteríase con 2 concelleiros, Lugo Novo con 2 concelleiros, e ollo que en Lugo Ciudadanos 2. O final sería en Lugo por onde entraría Ciudadanos, a Braña. Non, bueno, eu creo que xa se empeza a albiscar os resultados, non? É unha caída moi importante. Aquí estamos co 30, en Lugo. Unha caída moi importante do PP, é dicir, realmente xa hai, digamos, se empezaba a albiscar nas europeas que a xente na Galiza quería darlle un carpetazo ao PP, creo que xa se empeza a albiscar con máis intensidade. Vai ser menor canto máis rural sexa o Concello, pero xa empezamos a ver eso. A irrupción das mareas nunhos sitios con máis beneficio, e o BNG pois, vai ter uns resultados abaixo. Sí, coincido bastante coa análise que fai, e bueno, particularmente en Lugo, pois Lugo Novo, só 2 concelleiros, a diferencia entre as mareas que chega, o sea, Lugo Novo, aí está Podemos, un Compromiso por Galicia, a Nova, pero non está, por exemplo, Esquerda Unida. Entonces, ali onde non hai unha unidade, onde non se completa a unidade, ademais, un candidato, pois, ao mellor non é tan coñecido, tan atractivo, etc., pois, os resultados son ser peores, non? Eu lendo nesa clave. Despois, Ciudadanos, bueno, pois sí, é sorprendente. Ollo con todo en Lugo, porque si Ciudadanos pacta, que a cousa quedara así, Ciudadanos estivera disposto a un pacto, estarían a de poder moverlle ao PSOE en Lugo. Sí, agora a maioría. Sabíamos que nas enquisas iba a haber esta loita entre PP e Partido Socialista para ser a lista máis votada en Lugo, víase nas diferentes enquisas desta semana. Eu creo que nese caso a Marea vai ter un papel moi importante. Sorpréndeme a entrada de Ciudadanos con 2, a verdade, en Lugo. Xa dábamos por descontado aquí na mesa, non? Como non estamos indo a ningún lado.
Parecía que Ciudadanos entraban máis noutras cidades que nas cidades de Lugo. Parecía que a Coruña era propicia para Ciudadanos. Sin embargo... Miguel Anxo. Non, bueno, de Ciudadanos se queda simplemente en 2 concelleiros na cidade de Lugo, sigue sendo unha cuestión, sobre todo son capaz de conformar o goberno anecdótica, non? Estamos vendo Ourense en pantalla agora, Miguel Anxo, desculpa. En Ourense estamos xa co 33% do voto escrutado. O Partido Popular en Ourense sacaría 10 concelleiros. Hai un erro ou non hai un erro, compañeiros? Hai erro? Bueno, pois, ahora, o resultado sería Partido Popular 10 concelleiros, Democracia Ourensana 8 concelleiros, Partido Socialista 6 concelleiros, Ourense en Común 3 concelleiros e o Bloque Nacionalista Galego, ollo, porque en Ourense tamén se quedaría sin representación o Bloque Nacionalista Galego. Antón. Co 42% escrutado en Ourense, ollo, co 42%. Parece sorprendente de Democracia Ourensana, segunda forza, me parece segunda forza sorprendente. Antón. Vamos a ver, cos datos disponibles, os que avanza a Voz de Galicia. Está indo rápido a cousa, o escrutinio. Bueno, sí, pero tamén con datos que, repito, porque teríamos que saber a estructura das mesas e barrios. Claro. Entonces, por tanto, cautela ata o último momento, ¿no? Pero, en todo caso, as tendencias pues, xa parecen manifestarse, ¿no? Cos datos sobre a mesa, o Partido Popular non gobernaría ninguna das grandes cidades de Galicia, nin tampouco Ourense, nin Ferrol. É dicir que, nin moito menos Coruña, que eu creo que era a gran perita en dulce, isto xa parece prácticamente imposible, desde a vista do éxito da Marea. A Coruña é moi difícil. Por tanto, o Partido Popular está nun ciclo, no caso de Galicia, porque as cidades e as grandes vilas de García, Narón, etc., pues, obviamente estas son as que marcan tendencia. Pues isto querría decir non só un retroceso nas eleccións, sino, repito, eu creo que hai que poñer o foco en Galicia nas autonómicas. E repito que, como facíamos antes na discusión con Millán, hai que poñer o acento nos pactos e nas alianzas en relación ás eleccións autonómicas. Non vai a ser que pase aquí o que pasou nos últimos acuaseos, nas últimas eleccións con Feijóo, ou agora en Andalucía con o Partido Socialista, que con menos votos e menos porcentaxe, sin embargo, tes unha posición predominante. Efectivamente, eu fago votos desde aquí para que haxa grandes coalicións electorais, o máis amplias posibles, que permitan que este ciclo, porque isto daría a capacidade a Galicia de progresar económico e socialmente, pero ademais de existir políticamente no marco estatal. Sobre isto que apuntaba Antón, que está un pouco difuminado, e máxime despois dos resultados que está sacando o Bloque Nacionalista Galego, como se pode presentar Galicia no contexto das eleccións xerais que comentaba Antón, como suxeito político, vedes as mareas confluindo, non? Para as autonómicas queda moito tempo. En política, moitísimo. Para xerais, para xerais. E de cara a xerais, sobre todo. Pero o asunto está en que son as xerais... As xerais son en novembro, xa. Sí, novembro, decembro. E as tendencias van a apuntar. Así como volvemos do Brao... Ainda que sea decembro, en política é moito tempo tamén. Hai que ver a letra pequena. Bueno, estamos vendo Ferrol xa co 47% escrutado, casi a metade dos votos escrutados. O Partido Popular sacaría 10 concelleiros, o Partido Socialista sacaría 6 concelleiros, Ferrol en Común sacaría tamén 6 concelleiros, o Bloque Nacionalista Galego sacaría 2 concelleiros e Ciudadanos tamén en Ferrol sería capaz de entrar con un concelleiro. O que che dicía antes, a pérdida... Perde a maioría. O Partido Popular en Ferrol sí que aspiraba a sacar unha maioría absoluta e está perdendo a maioría absoluta nestes momentos. Eran as 3 cidades, Vigo para o Partido Socialista, Bénega con Pontevedra e Partido Popular con Ferrol, pero parece ser que non. Eran as 3 que estaban por descontadas. A ver aí, en Ferrol, a ver como se articula con eses resultados, a ver quen é a forza máis votada, se Partido Socialista ou Ferrol en Común, e unha vez máis no campo da esquerda, a esquerda do... Pero sí que parece consolidada a maioría do arco de forzas da esquerda, non? En Ferrol. Sí, e unha vez máis non ten a potencia suficiente Ferrol en Común, precisamente porque a Marea Vértebra non chegou a entrar aí, se non houbera tido máis. E despois hai que mencionar efectivamente que temos que ver os datos das vilas medias e dos lugares pequenos, pero aparentemente o retroceso do bloque é generalizado tamén. Repito, aí existía un combate que aparentemente o bloque pues, está perdendo de modo pues, moi claramente, non? Pero, repito, no lado que en esta noite é victorioso, digamos, pues, digamos que a pluralidade é un valor positivo, pero tamén encerra ambigüedades. Eu repito particularmente si, en fin, as eleccións xerais, que é o próximo en fin, encontro electoral e que en realidad dará un marco
para as autonómicas, si haberá unha candidatura que, en particular, incluirá a Podemos, incluso o Bloque. Isto sería difícil. A única posibilidade de isto sería con un candidato independente, un programa común e unha base amplia de apoio. Eu creo que isto debería de ser posible, pero naturalmente teria que haber unha gran xenosidade por parte de todos. Estamos falando dunha proposta de caras xerais, verdad? Caras xerais e as autonómicas. Realmente o que a mí máis me interesa son as autonómicas, porque é onde o caso de Galicia se xoga. Miguel Anxo. A mí eu creo que cos resultados que hai, que son con respecto ao BNG, o que hai que repensar o futuro que quere ter o BNG, non? Desde logo. Iso é evidente. Mañán comeza a reflexión para o BNG. Claro, algúns pensábamos que era unha marca queimada, así o dixemos, e así decidimos participar, non? E queda claro que é unha marca bastante queimada, non? Eu creo que non souperon facer unha lectura de que o que estaba sucedendo non era algo que viñera de Madrid e había que rexeitar, había que estaba acontecendo aquí e que ao mellor viña con claves tamén de Madrid e había que darlles un enfoque. Porque estamos sabendo a actualización da Coruña, co 60% escrutado, a cousa vai rápido. Marea Atlántica, primeira forza, Xulio Ferreiro sería alcalde da Coruña con 10 concelleiros, o Partido Popular tamén con 10 concelleiros na cidade de Herculina, o Partido Socialista con 6 concelleiros e o Bloque Nacionalista Galego cun concelleiro. E tamén vamos tendo resultados de outras vilas desde as cales seguides a nosa emisión, en Nos TV, en Arzúa, co 67% escrutado, Alternativa por Arzúa, 7 concelleiros, o grupo político do actual alcalde da vila, o Partido Popular con 4 concelleiros, o Partido Socialista cun concelleiro e Compromiso por Galicia, que entraría no Concello de Arzúa cun concelleiro. E en Monforte, co 41% escrutado, o Partido Socialista Obrero Español sacaría 6 concelleiros, o BNG, que nestes momentos ten alcaldía, 5 concelleiros, o Partido Popular tamén con 5 concelleiros, e Esperta Monforte, que viría a ser algo así como a Marea de Monforte, un concelleiro. Nestes momentos, semella que o BNG tamén tería perdido a alcaldía de Monforte, si a cousa rematara así, e en beneficio hipotético do Partido Socialista. Importante Monforte tamén para a Diputación de Lugo, para manterla ou non, é dato. Agora que estamos falando dos datos e dos resultados, é importante facer un análisis de que perde a participación a Coruña, a provincia de Coruña e a provincia de Pontevedra, pero os resultados para, como sempre se dixo, baixa participación era sempre en detrimento da esquerda, pero parece ser que non. Entón sempre habrá que analizar nestas eleccións quen hoxe non ha ido a votar, quen ten pinta de que os do PP quedaron na casa. Quedaron na casa algúns. Máis de un, Bueno, pois supoño que os casos de corrupción impune que inda que as monxas supuxeron moi difícil. Había un debate ao longo do día a respecto desta cuestión da participación, que si era que o Partido Popular estaba quedando na casa ou... Pois eu creo que chegou a desmobilizar parte do electorado, e Cidadáns, que é a marca que en teoría serviría para recoller eses descontentos, non chega a ter aquí en Galiza. Hai que analizar tamén os datos, non? Eu creo que nos estamos a mellor lanzándonos un pouquiño, porque temos que mirar os datos por provincias, non? Para extrapolar o tema. Despois iremos vendo. Por exemplo, estou vendo aquí os datos pola provincia da Coruña. Estamos falando que o PP obtén 30 maiorías absolutas cos resultados que hai actualmente. Perdona, Miguel, porque xa está entrando Vigo en pantalla, cousa vai rápido, me van lanzando, con 50% na cidade olívica, o Partido Socialista, con Abel Caballero a frente, manteríase na alcaldía con 17 concelleiros, o Partido Popular con 7 concelleiros na cidade olívica, BNG 0 concelleiros, quedaría fora do Concello o Bloque Nacionalista Galego cando tivo a alcaldía, e a Marea entraría no Concello con 3 concelleiros. Miguel Anxo. Non, digo que na provincia da Coruña o BNG daña un 12% de resultados con en torno a 20% escrutado, non? É dicir, si, co 50% escrutado, fíxate, dalle un 12% dos resultados, 162 concellos. 12% co 55% escrutado. Si, bueno, eu teño aquí 50%. 40.000 votos. Si, dalle 36.191, espérate, actualízase, 40.000 votos, 12%, 165 concelleiros, o PSDG 313 e o PP 521, non? Despois os de Son 27, Tega 26, bueno, dicer que eses resultados no cómputo global para o BNG non son malos, son os bons resultados, porque con ese 12% significa que presentando as xerais por si só consigue representación no Congreso.
Tamén é certo que nestes momentos o BNG non ten competidores na imensa maioría dos concellos de vilas e rurais, só lle compiten nas cidades, non? E nas cidades, que sempre temos que entender que é por onde ven determinados avances, as tendencias ten unha caída moi importante, moi acentuada, non? Entón non ver as orellas ao lobo sería desde o meu punto de vista... Sobre todo tendo en conta que Galicia é hoxe un país eminentemente urbano, desgraciadamente o rural en moitas zonas se está esmorecendo. Pero bueno, habría que matizar eses resultados que a mí me parecían primeiro desastrosos, non? Porque significaría que quedaría en torno 6-7%, e claro, estamos falando dun 12%, non? Eu falaba ao principio que o BNG tiña que quedar entre o 10 e o 12%, se realmente quería dicer que os resultados eran mínimamente aceitáveis, non? Que eu pensaba inicialmente que iban a ser mínimamente aceitáveis e que se ian mover nesa marxe, pero que si é certo que nas cidades leva un golpe importante naqueles sitios onde ten un competidor importante que son as mareas. Eu estaba mirando ahora salindo do país. Compostela. Compostela. Vamos a actualizar Compostela co 35% escrutado, Partido Popular 10 concelleiros na capital de Galiza, Compostela aberta, con Martillo Noriega, 10 concelleiros, tamén o Partido Socialista con 4 concelleiros e o Bloque Nacionalista Galego cun concelleiro. Parece que a cousa en Compostela vai se asentando nesa dinámica de 10-10. Ora, o que hai que ver é que fará o Partido Socialista. Na cidade. Bueno, despois seguiremos con eso. En número de votos está me dicindo Dani desde realización que están prácticamente cos mismos votos, tanto o Partido Popular como Compostela Aberta en Compostela, mismos votos. Mais datos, Carballo co 65% escrutado, unha das vilas importantes do país, o BNG que aspiraba a sacar a maioría absoluta, ou tería 10 concelleiros, o Partido Popular 6 concelleiros, Terra Galega 3 concelleiros e Partido Socialista 2 concelleiros, en Tomiño co 41% escrutado, onde o BNG tamén ten alcaldía, 9 concelleiros, Partido Popular 5, CDT 2 e Partido Socialista 1 concelleiro. Millán, tiñas ti a palabra. No, decía que en Compostela que, bueno, con este resultado 10-10, Partido Socialista 4, BNG 1, quizáis chegaba ao mellor con apoio simplemente do BNG, ou ao mellor, pois, non sei, vamos, a pelota está no tellado do Partido Socialista, tanto aquí como en Coruña, non? Pero bueno, tamén incluso chegaría a Compostela Aberta a BNG. Bueno, creo que vamos ter un pouco unha noite de infarto, non? Porque, sí. Con este resultado. Claro, podería haber tamén un pacto, como di Millán, en Compostela entre o BNG e Compostela Aberta para facer goberno. En todos os aspectos, non? Ou gobernar en solitario. No, bueno, digo de infarto non metafórico, non, ya, o meu tamén é unha metáfora. É dicir, no, digo porque na provincia de Pontevedra, co 55% escrutado, o BNG sube con respecto a fai 4 anos. Sube 2 puntos. Pasa do 12,48% as do bloque de fai 4 anos. Sube do 12,48% ao 14,39% na provincia da Coruña, que é onde tiña o perigo de perder un deputado nas Xerais, porque se acababa o deputado número 6º, é dicir, o último, colocar un pequeno descenso, podría levar a perder ese 6º escano, non? Estamos agora que falas de Pontevedra, Miguel Anxo, estamos coa cidade de Pontevedra, co 50% escrutado xa, coa metade dos votos escrutados, o Bloque Nacionalista Galego con Lores ao frente, 12 concelleiros, o Partido Popular con 7 concelleiros, o Partido Socialista con 3 concelleiros e a Marea de Pontevedra con 2 concelleiros. E Ciudadanos, Ciudadanos que entraría tamén en Pontevedra. Cuidado que ao principio Ciudadanos non aparecía por ningún lado e agora tamén aparece en Pontevedra cun concelleiro. Ciudadanos existe, en algún sentido, se me permite, estaba vendo ahora datos das comunidades autónomas españolas. Entón, en todas elas, o Partido Popular, menos en Asturias, pois sería a forza máis votada, pero... Imos dar algún dato ahora en breves, de Madrid ou de alguna... Bueno, pero sigo co argumento. Pero non podría formar, non teria maioría absoluta en prácticamente ningún sitio, non? Despois están os resultados, como se reparten os resultados entre as outras forzas. Ciudadanos, efectivamente, emerxe con maior ou menor forza, e se estes datos son adecuados, pois podemos ter resultados por debaixo do que poderían ser tal vez as expectativas, non? E repito que isto configura un escenario que é moi importante, non?
xa pasou en Andalucía que, aínda que eran as súas primeiras eleccións, o resultado parece que non foi do seu gusto. O que estaba mirando agora é que Pontevedra con o BNG do 12 parece que a única maioría absoluta en Galicia vai ser a maioría absoluta de Vigo, que é absoluta. Absolutísima. Absolutísima. Pero tamén sorprendeme a entrada en Pontevedra de Cidadáns. O PP ten que estar un pouco asustado e triste. Se notaba... Con todo, temos que estar atentos tamén ao que dicía Miguel Anxo, o cómputo provincial, porque tamén as cidades nos poden distorsionar un pouco. Pero en ese sentido se notaba nas últimas semanas as noticias continuas de pucherazo, de carretaxe, se notaba que estaban nerviosos e desesperados, pero... creo que o golpe ha sido máis do que eles previñan. Respecto ao que dicías ti no estado, Antón, están dicindo os compañeros que de momento Madrid vai a cousa máis lenta, só levan o 9% escrutado. Porque é un centro clave, entonces os resultados van con cuidado porque senón pode ser brutal. En Barcelona, sin embargo, vai Ada Colau pegando fuerte. Miguel Anxo, imos ir contigo antes de facer unha breve pausa para organizar un pouco xa como imos avanzando no programa. No, digo que é complexo analizar os resultados no ámbito galego porque os resultados nas cidades distorsionan moito os resultados galegos, non? Co 60% dos resultados escrutado temos que o BNG consigue o 37,24% dos votos, non? O PSOE consigue o 26,77%, o Bloque o 12,61%, Son consigue o 1,32% e Compromiso consigue o 1,29%, non? É dicer que realmente o BNG sube con respecto a fai 4 anos, no cómputo global. É dicir que... Nas 4... Do cómputo global galego, de Galiza, non? Entón, está subindo con respecto a fai 4 anos casi un punto, non? Se os meus datos non son errados. Eso quer dicer que nas vilas está sucedendo algo que aquí agora non somos... Estamos en todo caso entre un partido xa de dúas velocidades absolutas, como en Galicia sube e, sin embargo, nas cidades baixa. Claro, como a Galicia urbana. En Barcelona a cousa está máis avanzada, xa, Millán, que preguntabas ti, estamos xa co 40% escrutado, a ver se podemos dar datos de concelleiros, de como estaría a cousa. 12, creo. 40%, dentro dun rato. Daremos esos datos de Barcelona. Pois é, eso, estamos nunha situación realmente rara, non? É dicer, ao mellor ao final podemos concluir, porque hai que mirar os datos completos, pero podemos concluir que ao mellor o BNG, con eses 1.500 independentes, foi quen de xenerar esa frescura que eu decía, non? Que non foi capaz de xenerar nas cidades e que ao mesmo tempo se está convertindo nun partido do goberno, porque hai que tamén saber cantas maiorías relativas consigue e cantas maiorías absolutas, non? Porque o PP e o PSOE si sufren desgaste e iso é patente, non? Vamos ir con Barcelona, co 40% escrutado. Barcelona en Común sacaría 12 concelleiros, Barcelona en Común 12 concelleiros, CIU 9 concelleiros que tiña alcaldía, Ciudadanos terceira forza en Barcelona con 5 concelleiros, o PSC, o Partido Socialista de Cataluña, 4 concelleiros, Esquerra Republicana, 4 concelleiros e Partido Popular, 4 concelleiros. CUP, que tamén se presentaba en Barcelona desta volta, 3 concelleiros. En Barcelona, moi repartido o voto. Moi repartido. E temos máis escrutinio na Estrada, co 73% do voto, Partido Popular sacaría 10 concelleiros, que ten alcaldía nestes momentos, o Partido Socialista 9, Móvete a Estrada un concelleiro, e o BNG un concelleiro. Ollo, porque na Estrada o Partido Popular, que tiña alcaldía nestes momentos, a tería perdida, e é, como comentaba aquí Antón, importante para a Diputación de Pontevedra. Silleda, tamén na provincia de Pontevedra, tamén importante para ese cómputo global da Diputación, co 44% en Silleda, Partido Socialista 7 concelleiros, Partido Popular 5 concelleiros e Bloque Nacionalista Galego un concelleiro, entón. Pois creo que pode ser que o Partido Popular, especificamente Mariano Rajoy, perda a súa provincia. Cuidado, cuidado Pontevedra. Louzán creo que vais a dedicar só ao fútbol a partir de agora. Aí xa está. Aí xa está. O de Barcelona creo que xa decían as enquisas que o combate CIU e Ada Colau, Barcelona en Común, fai uns días que aclarouse ia por diante Ada Colau.
Os resultados dos partidos que compiten en ámbito nacional xa sabíamos que iban a ser moi complicados de digerir. E nada máis, sorpréndeme algunhas enquisas destas das vilas galegas, porque a da Estrada, non? A da Estrada é un feudo do Partido Popular. Sobre todo porque é a provincia de Pontevedra que creo que o Partido Socialista tiña máis ganas, porque a importancia desa provincia para o Partido Popular. Antón? Bueno, aparentemente, en fin, si un presta atención aos datos que parecen que provir das municipais e autonómicas en toda España, o PP aguanta con relativa solvencia, o Partido Socialista tamén, dentro do desgaste que sufren os dous, non é o que se anunciaba, e aparecen, como tamén se esperaba, no escenario Podemos e Ciudadanos que entran en prácticamente todas as comunidades autónomas, non? É dicir que... Estamos con datos de Ourense agora, Antón. Ahora seguimos, co 62% escrutado en Ourense, Partido Popular 10 concelleiros, Democracia Ourensana 8 concelleiros, ollo, PSOE 6 concelleiros, Ourense Común 3 concelleiros e o BNG estaría fora da cidade. Iso do mapa electoral que creo que sí que é moi importante para o que pode ser o que sucederá nas eleccións xerais, onde digamos que o fenómeno Podemos ten recorrido, pero non aquel que hai apenas 3 ou 4 meses pois podría parecer. Non de asaltos ceos, en todo caso. Non de asaltos ceos. E Ciudadanos igual, non? E, repito, como a miña obsesión é despois traducir este significado que sucede en Galicia, tanto nas eleccións xerais como nas autonómicas, se existe sentido común, e a pesar deste retroceso do Partido Popular fragmentar aínda máis o territorio electoral e un líder independiente, un programa político previo, é dicir, non destos que se inventan a 2 días das eleccións, e unha base política o máis amplia posible. Isto si se quere dar a batalla nas eleccións autonómicas. E naturalmente as eleccións xerais van a marcar a pauta. Repito, en este momento, se os datos se confirman en España, o mapa electoral cambia, mas non pior. Bueno, pois imos facer unha breve pausa e ora continuamos. Que? Pois parece que non queren nos descansemos, así que nada, como son eles os que mandan, datos de Lugo. Lugo co 66% escrutado, PP sacaría 10 concelleiros, o Partido Socialista sacaría 8 concelleiros, Lugo Novo 3 concelleiros, BNG 2 concelleiros e Ciudadanos 2 concelleiros. Aí sigue en Lugo. Cando poidades témonos que ir, porque necesito coller o teléfono para poder chamar a xente, o sea que cando vos digades. Millán. Que? Como? O do de Lugo, dices? Sí, Lugo. Estamos aí co Partido Popular, nos momentos estaría en cabeza con 10 concelleiros, o Partido Socialista con Orozco 8 concelleiros, BNG 2, Lugo Novo 2, Ciudadanos 2. Está claro que, bueno, a victoria sería do PP, pero claro, as maiorías a construílas ten difícil Orozco para... Lugo vamos ter que estar atentos hasta o final de todo, porque está complicada a cousa aí, Lugo. Un mapa tremendamente fragmentado, tremendamente de varias posibilidades de alianzas, a entrada de Ciudadanos. A ver, seguramente tanto Lugo Novo como BNG vanlle vender moi caro o Partido Socialista a alcaldía. Moitísimo. Sin embargo, o Partido Popular con Ciudadanos tampouco é capaz de sumar a maioría absoluta. Claro, está completamente no aire. Vai haber os 20 días van ser totalmente de tolos para negociar o novo goberno en Lugo, ¿no? Porque ábrese moitas posibilidades. Bueno, agora sí que nos imos facer esa pausa publicitaria e se continuamos a volta, que isto xa vai avanzando. Comezan as historias con homes encumados, rematan sempre todas con mulleres que os salvaron da morte do intelecto, de insectos que os picaron, de turbias lendas vellas que non queren nen lembrar.
E nós, pouquiño a pouco, ímonos situando, construindo barricadas no país dos alalás. Nós en corpo e alma, nós mercando calma, nós cousa por cousa sen podernos despistar. Nos aleitadoras, nos conquistadoras, brillantes activistas da vida cotidiana, e nos que resistimos a séculos de forza, e nosas matriarcas do país dun tal Breogán. Comezan as historias con homes encumados, rematan sempre todas con mulleres que os salvaron da morte do intelecto, de insectos que os picaron, de turbias lendas vellas que non queren nen lembrar. De turbias lendas vellas que non queres nen lembrar. Nos alitadoras, nos conquistadoras, brillantes activistas da vida cotidiana, e nos que resistimos a séculos de forza, e nosas matriarcas do país dun tal Breogán, e nos alitadoras, nos conquistadoras, brillantes activistas da vida cotidiana, e nos que resistimos a séculos de forza, e nosas matriarcas do país dun tal Breogán. E nos que resistimos a séculos de forza, e nosas matriarcas do país dun tal Breogán. Mima, tío, pero eso que estás dicindo é unha puta animalada, joder. Como solta que non tes puta idea? Eso é o que ti opinas, tío. Eu digo che que, habendo de DVDs e as cousas que hai agora, esto do proyector pareceme de putos modernos. Pero como de putos modernos, tío? Ti non ves que isto vai ser a puta crema, joder. Que va, os rollos vintage, esos que hai agora, retro, esas tonterías que están agora de moda, me molan un carallo. Veña, isto xa está.
faz un cursillo avanzado de cociña e chamas a tua mesa da volta tortilla. Tes unhas zapatillas novas de moderno, andas cos pés mollados cando chega o inverno. Non sabes que facer, non sabes onde esconderte, cando pasa de ti a filla de tu xefe. Compras domina pero ti que faces parlo, non te das conta que además de fees caro. Non sabes bailar, e sempre vistes mal, esa camisa parece de teu pai. E yo te amo só por moverte mal na cama. Todo es igual, pareces un normal, e agora queres me partir a cara. Vas de colega e eres unha puta merda. Non sabes bailar, e sempre vistes mal, esta camisa parece de teu pai. E yo te amo só por moverte mal na cama. Todo es igual, pareces un normal, e agora queres me partir a cara. Vas de colega e eres unha puta merda. Mima, tío. Pois como che dixen, probablemente Dorian sexa o meu grupo favorito. E as tatuajes que che tocaron nos chetos? Pois non, significan proporción, estabilidade e armonía. Boa noite, que tal? Aquí seguimos no especial Eleccións Municipais 2015, xa con escrutinios nalgúns concellos superiores ao 50%. En Compostela o Partido Popular perdería a alcaldía, en Pontevedra o BNG a mantería, en Vigo o Partido Socialista mantería a alcaldía con maioría absoluta. A Coruña, que estamos vendo xa en pantalla, Partido Popular co 68% escrutado, 11 concelleiros, Partido Socialista 9 concelleiros, 35% dos votos, BNG 2 concelleiros, cos 6% dos votos. A ver, que estou lendo, compañeiros, porque... Non sei, a gráfica non... A ver, compañeros, que estamos vendo en pantalla, porque hasta aí un momento estábamos dando os datos da Marea Atlántica, que estaría empatada co Partido Popular. Bueno, según a Voz de Galicia... Bueno, este gráfico está errado. Como falábamos hasta aí un momento, Marea Atlántica está empatada co Partido Popular en concelleiros e prácticamente en número de votos o Partido Popular estaría perdendo a alcaldía en Coruña. A ver se podemos corrixir ese gráfico. Antón. Importante o do Marea. Eu non pensaba que iba a chegar tanto a disputarlle o Partido Popular. E tamén importante o efecto que fai sobre a BNG, que estivemos comentando toda a noite. E tamén sorprendente que non entre Cidadáns, creo, se non me equivoco, porque ia ser o feu de Cidadáns en Galiza, en todo con... Nesta convocatoria... Ex-socialistas e máis. Sí. Pois non, estamos vendo como si que entraba na cidade de Lugo con 2 concelleiros.
En Pontevedra en con en Pontevedra. E a Marea na Coruña convirtese na forza máis votada co 31,31% dos votos e podería gobernar en minoría, non teria por que chegar a acordos incluso, non? Millán? Nada, un resultado espectacular para a Marea e bueno, debate. Que non pode aguantar os alcaldías importantes nas cidades. A Marea, pois, un exitazo, non? Pois sí, Antón? No, porque, necesitamos a fotografía total de Galicia, non? Porque a fotografía dos resultados do PP, da medida en que baixa, a fotografía do PSOE, da medida en que baixa, a fotografía do BNG, a medida en que baixa ou se mantén, en que baixan as grandes cidades, pero se mantén, incluso mellora nas vilas e nas cidades de tamaño medio, e necesitamos tamén ver a fotografía un pouco complicada das mareas no territorio de Galicia e o seu significado porcentual, porque, repito, todo hai que tomar con cautela e se un quere facer un escenario de futuro, pois a fotografía debe ser total. Sí, claro, hai que esperar a ver todos os resultados, a repousalos, a velos con calma, non? Creo que durante os próximos días. Así a golpe rápido que o triunfo é da frescura, como dicía eu, non? Dicer, como é posible que en Ferrol, que se preveía que o BNG fose baixar, ao final se manteña con 2, que Lugo se manteña tamén con 2, pois a cuestión é que son candidatos descoñecidos, non? Mentras que naqueles sitios onde hai candidatos coñecidos ou xa foron concelleiros, o retroceso é importante. Falamos de Coruña, falamos de Compostela e falamos de Vigo, que ainda que é un candidato novo, é unha persoa moi coñecida pola súa función sindical. Entón, creo, se ademais despois vemos que os resultados no cómputo global galego, o BNG non sal mal parado, insisto, para min, así a golpe de pronto, é unha cuestión de frescura pola esquerda. No, en Vigo está claro que triunfou por riba de todo o viguesismo. Eso é mismo. A frescura non... Eso non foi o caso de frescura. Bueno, vamos a intentar falar con Suso de Toro para empezar a ter reaccións o que está acontecendo. Moi boa noite, Suso. Bueno, que primeira impresión comezas a ter do que está acontecendo? Pois, sen dúbida, estas eleccións municipais hai nas que interpretar, porque todo o mundo lle deu ese sentido, hai nas que interpretar en clave de política estatal. Non son unhas eleccións locais, non se está a discutir meramente uns concelleiros ou quen é alcalde, é moito máis, ten un significado político profundo, moi grande. E sinala un cambio de ciclo, claramente. Iso quere decir que, desde logo, é unha derrota enorme para o Partido Popular. Desde este momento, Mariano Rajoy sabe que a súa cabeza xa que perdeu a cabeza. Desde este momento, é como un pito sin cabeza na presidencia do goberno. Políticamente, diante do seu propio partido, está retirado. En teoría, o Partido Popular pode pensar en decir, vou convocar eleccións a final de ano e daqui vou ter millores resultados económicos, vou presentar unha boa xenda económica, esas cousas, un bo resultado. Pero a partir deste momento, dentro do propio PP, vai se desencadenar toda unha loita. Entón, realmente, vai ser uns meses agónicos para Mariano Rajoy para este goberno. Non sei o que aguantará chegar a final de ano e convocar as eleccións. Aparece un novo axente, ou novos sectores sociais que son as novas xeracións, claramente. Aparece unha nova xeración que había que definir como son, pero claramente son xente que xa non ten referencias, non ten as mesmas referencias que tiñan a esquerda ou desde logo a esquerda a este mundo. É o caso de un PSOE que moviliza Felipe González e que non se deu conta completamente de nada do que pasaba. É evidente. Entón, é unha nova xeracións que, desde logo, moi informadas, que buscan moita información alá onde a encontran e se lle ofrece, e que, sobre todo, teñen referencias que construen, crean opinión, crean masa crítica a través dos medios de comunicación. É dicir, básicamente, os canais de televisión, a Sexta foi fundamental neste sentido, e, naturalmente, e a internet. E unha nova xeración nova. Entón, isto ten... Cales son os derrotados aquí? Sen dúbida o PP. Quen máis? Sen dúbida tamén o PSOE. Pero neste momento xa non fala de liderar, de ser a primeira forza da esquerda, sino que ten habilidade e capacidade para liderar. É dicir, vai intentar sobrepoñerse a nova
Seguimos aquí ao caso galego. No caso galego, quería preguntarche, sobre todo polas dúas patas que deixaste sin tocar, tanto o Bloque Nacionalista Galego como as mareas. Sí, bueno, as mareas, sen dúbida, Podemos, como tal, non entrou en Galicia, porque aquí houve un fenómeno anterior que foi a ruptura do BNG e a aparición de AGE, a Nova. Entón, iso creou, xa ocupou un espazo, podese decir que basicamente que o conservaron ese espazo a través das mareas na Coruña e en Santiago, estuve sendo ese mismo espazo. Probablemente no futuro, tendo en conta que Izquierda Unida están ao borde da desaparición, o cal cousa que eu lamento para o Estado, pero tendo en conta iso, é probable que estas mareas sexan no futuro inmediato a marca de Podemos en Galicia, que probablemente sexa iso. E en canto a BNG, desde logo, é unha oportunidade para reflexionar, é unha oportunidade para recomenzar. É evidente que hai unha desconexión en primeiro lugar, das novas xeracións, unha desconexión cultural profunda. Evidentemente, os medios de comunicación traballaron explícitamente. Aquí intentouse liquidar que exista unha organización soberana galega. Iso é unha operación política, é un designio político, e o BNG apareceu, non? Pero tamén terá que reflexionar sobre, precisamente, en condicións tan adversas, terá que reflexionar sobre como analiza a sociedade, o tempo e a política que hai que facer. Vamos, que anuncias unha reflexión ou consideras que o BNG despois de hoxe tamén precisa unha reflexión? Eso é posible, porque é unha organización que ademais é unha organización, basicamente, con moita cultura de aparato, precisamente, de organización. Entón, as decisións que tomen serán lentas, pero eu entendo que é imprescindible e que este é un momento, este é a oportunidade. Porque é evidente que está tendo en conta que o BNG é a existencia política de Galicia. Se Galicia existe políticamente non é porque teña diputación ou un goberno autónomo como tiene La Rioja ou Extremadura. Se Galicia existe porque ten unha organización política. Existe que basicamente iso é o BNG. Galicia existe políticamente porque existe o BNG hoxe por hoxe. Entón depende do BNG que siga existindo. Ahora ben, é evidente que o BNG neste momento, pois a súa desconexión coa sociedade e co tempo que vive esta sociedade é moi grande. Houve unha ruptura moi grande, entón xa digo, efectivamente hai un designio claro de que Galicia desapareza políticamente, pero o que vemos é que hai novas xeracións, sobre todo xeracións universitarias, que masivamente para eles non existe Galicia como unha tarea, non existe, non teñen esa necesidade, son gallegos, pero bueno, como podían ser de Cartagena, é dicir, non teñen vergoña de ser galegos, pero non teñen conciencia, ni son coñecedores do que supón para Galiza estar sometida aos mecanismos de espolio e de sometimento do Estado español. Bueno, eso pois... E para iso hai que reflexionar, é dicir, bueno, a incapacidade que tivo o nacionalismo galego, nomeadamente o BNG, para chegar a esta xente e facendo eso. Moi brevemente, en 20 segundos, quen sae mellor parado, quen se coloca mellor de cara a Xerais? De cara a Xerais, sen dúbida, como pretendo que PSOE liderar a esquerda, pois sería Podemos neste momento. A nivel do Estado, a nivel galego, pois probablemente sexa o mesmo, ainda que hai que ter en conta que estamos a falar sobre todo das cidades. O territorio é máis que iso, xa se verá o número de votos cando se reconta ao final. Todo isto que falamos é de tendencia, pero hai que recontar tamén o número de votos. As tendencias son reais, son moi evidentes, é moi evidente cal é a tendencia política, que é o que é emerxente, o que vai para arriba. Agora ben, iso hai que tamén contrastalo co número de votos, porque tamén vota todo o mundo, unha persoa dunha aldea tamén vota. Está claro. Voto dunha persoa do outro lado, e unha persoa informada vale o mesmo que unha persoa non informada, é dicir, entón hai que contar os números de votos, ao fin, tamén hai que contar eso, pero as tendencias son claras. Bueno, Suso, pois moitas gracias, tempo haberá para analizar isto polo miúdo. Moitísimas gracias. Boa noite. Moitas gracias. Millán. Bueno, unha coincidencia con Suso de Toro e varias discrepancias. Unha coincidencia é que a loita que se vai desatar no PP vai ser moi encarnizada a partir de agora por ver quen ocupa, bueno, de cara ás xerais, e, bueno, queda tocada Esperanza Aguirre e queda tocado Rajoy. O sea que
o que se abra unha porta para que veña un Salvador estilo José María Aznar, por exemplo. Discrepancias con Suso de Toro. Bueno, non creo que estas eleccións municipais signifiquen que conserve ese espacio, sino que amplía ese espacio e ademais ampliou con vocación de goberno subando a Podemos. Si gana na Coruña e en Santiago son os dous exemplos simbólicos de que AGE vai máis alá co factor Podemos e con vocación de goberno. Ben, que as Mareas vayan ser unha marca de Podemos nas Xerais, tamén discrepo. As Mareas, en todo caso, é un proceso de unidade popular, non unha marca de Podemos. Que o BNG ten que facer unha reflexión, posiblemente ten que facer unha reflexión, ainda que eu creo que xa deberá ter feito, bueno, engame, por eso pasou o que pasou. Que o BNG, que Galiza só exista porque existe o BNG, discrepo totalmente. Hai forzas como a Nova, que é unha forza do nacionalismo galego emancipador. Galicia vai seguir existindo, existe ese artefacto político, sí ou non. É dicir, Galicia existe como nación, con e sin o BNG. O BNG pode se reformular, esa xente, o nacionalismo político evoluciona, cambia. Hai un nacionalismo político que buscou unhas fórmulas que foron as que buscou a Nova a través de AGE, e hai un nacionalismo que non as buscou e que está tendo estes resultados, pero que, ollo, é totalmente legítimo, non pasa nada, pero Galicia non desaparece. Estamos vendo agora en pantalla xa o escrutinio de Vigo, co 62%, ese enorme resultado do Partido Socialista en Vigo, con 17 concelleiros nun contexto onde non hai maiorías absolutas, pois hai Caballero, maioría absolutísima, PP con 7 concelleiros, BNG 0 concelleiros, co 4,7% dos votos, e a Marea de Vigo 3 concelleiros, 11% dos votos. Eu se podo falar a respecto de Suso e coincido en que... Estamos vendo Coruña, perdona, Miguel, ahora te deixo, xa está Coruña en pantalla, con 68% do escrutinio, o Partido Popular sacaría 10 concelleiros, o Partido Socialista 6 concelleiros, Bloque Nacionalista Galego 1 concelleiro, Marea de Coruña 10 concelleiros, Xulio Ferreiro ten moitas probabilidades de ser o próximo alcalde da Coruña. Miguel Anxo. Bueno, Xulio Ferreiro é o próximo alcalde da cidade da Coruña porque é impensable un pacto do BNG e do PSOE en contra da Marea, non? Entón, felicitarse á Marea porque realmente conseguiu o resultado, non? Primeiro vou empezar con Suso de Toro, despois vou falar un pouco o tema de Marea. A ver se podemos, xa aproveito que dix eso para falar con os compañeros, a ver se podemos falar con Xulio Ferreiro, ainda que fora un minuto e medio, 2 minutos. Moi ben. A respecto de Suso de Toro, eu dicer que non, que ten que quitarse o país do lombo, porque Galiza existe, porque ten moita historia, está aquí e vai seguir estando aquí, este o BNG ou este outra organización, que existe unha conciencia nacionalista deste país e podemos chamar BNG ou podemos chamar de calquer outro xeito. Galiza non é un invento do nacionalismo, non é un invento do BNG. Galiza existe porque é unha nación e temos as nosas características diferenciais, non? Iso é moi importante porque xustamente un dos problemas que ten o BNG é que está transmitindo continuamente esa sensación, que Galiza existe porque existe o BNG. Non, o BNG existe porque existe Galiza. Que é diferente. Que é diferente, non? Entón, que se quiten o país do lombo, porque o idioma e Galiza vai seguir existindo, por moito que nos matemos un 12% da poboación, vai seguir existindo inda que nós non existamos. Crearán outros BNGs e crearán outras organizacións e interpretarase de outro xeito. Despois, eu creo que o BNG non foi capaz de facer unha lectura de que había un cambio de política de presentarse a sociedade políticamente e seguir coas vellas formas. E cando parecía que estaba cambiando un pouco o xeito de presentarse socialmente, volveu novamente a caer no pasado. Entón, evidentemente, non é unha cuestión de que chega unha cousa de Madrid e hai que combatila porque chega de Madrid. Hai que combatir as cousas que son negativas para este país. Pero a dinámica do 15M e determinados aspectos que chegan vía Podemos, que dan frescura á política a nivel de Estado, chegan a Galiza e o BNG que debería ter é convertidos en frescura para a sociedade galega, para a política galega, e non o soupo facer porque non quixo facelo. Bueno, esta era a reflexión de Abraira. Temos xa un escrutinio de última hora na Estrada, finalmente, que parecía que o Partido Popular podía perder a alcaldía. Por 78 votos gañou a alcaldía da Estrada con 11 odís. Outro apunte, perdón, volvemos aí, pero outro apunte, é máis, é que pode ser que o alcalde de Santiago e o alcalde da Coruña sexan nacionalistas, o sea, no caso de Santiago, por primeira vez desde o ano 36. Entón, quer dicir, é máis, hai un alcalde nacionalista.
No caso de Coruña estuvo Domingos Merino antes. Desde anse casado. Os máis vellos do lugar nos acordamos A Domingos Merino, sí. Bueno, sí, sí. En Coruña, non Santiago. Santiago sería a primeira vez desde Ángel Casado. Digo que incluso pode haber alcaldes nacionalistas sin ser a través do BNG. Eu, do subsector, basicamente comparto a opinión de Millán e de Braira, exceptuando un punto que eu creo que encerra un problema que tampouco se pode mejorar, que é, efectivamente, a cuestión das alianzas electorales, que isto é un problema que está sobre a mesa, non? É dicir, si hai unha alianza electoral para as generais e para as autonómicas que inclúe o Podemos, pois que significado e que signo terá isto e que, en fin, isto non é fácil en este momento de traballar, non? Pero que é un dato que está sobre a mesa, porque efectivamente as mareas non son a Nova, non son Esquerda Unida tampouco, incluín o Podemos. Esquerda Unida hoxe estará unha mala noite, pois o Bloque tamén, polo menos nas grandes cidades. Podemos tampouco ten unha boa noite. Entonces, bueno, isto, repito, plantea problemas que están sobre a mesa e que, repito, se houvese sentido común, pues tal vez debería dar lugar a un artefacto, algo parecido a Mareas de Santiago de Coruña a nivel galego, pero que fose, insisto, que fose un acto de xenosidade política e non o mero contubernio dos dous ou tres partidos de turno. Antón, estás pensativo? Estou pensativo porque estou vendo os datos agora, por exemplo, Compostela. O problema que eu vexo co BNG e coas mareas é que moitas veces as vanidades matan a esquerda. Isto de que un se cree que, o que dicíais vos, que Galicia só existe por min e só por min, ao final eso non vende. Porque case campaña foi un pouco así, non? Os que estades ca patria con nós. Con nós. É un modelo que o mellor pode funcionar noutras autonomías como en Barcelona ou País Vasco, pero que os resultados en Galicia non son así. Eu creo que o BNG debería reflexionar sobre iso e sobre a súa resistencia sempre a abrir espazos e encontrar máis alá do BNG que non só BNG e Galicia, hai máis cousas. Parece que viven eles no tripartito entre PP, PSOE e BNG, que non hai nada máis, e como mostran os datos hoxe hai moito máis. Miguel? Non, bueno, eu sigo pensando o mesmo, non? É unha noite electoral de municipais, hai amarguras e hai dozuras para todos, non? Porque o tema de Pontevedra é unha dozura para o BNG, o manterse en Lugo e en Ferrol é unha dozura para o BNG, e despois hai as partes amargas, non? As partes amargas que son aqueles concellos onde non consigues representación ou aqueles concellos onde baixas, non? E no cómputo global sigo dicendo que o BNG a nivel provincial ten uns bons resultados, pero eso lévanos a pensar que co que está sucedendo nas cidades que eso non se vai repetir, non? Despois, o convite continuo que hai de cara a que o BNG se integre nas mareas, o mellor o BNG ten que facer o mesmo, non? É dicir, para as xerais, o mellor o que ten que aclararse se quere un grupo parlamentar propio en Madrid non é o BNG, porque o mellor o BNG si aceitaría, corresponde ao BNG decidirlo, estar no grupo parlamentario xunto coas mareas, pero realmente sería asumir un federalismo que eu creo que Izquierda Unida nunca o asumiu e que Podemos de momento non sabemos se vai asumir ou non. Bueno, a ver tamén como saes Izquierda Unida da noite de hoxe. Da noite de hoxe, sí. Entón, claro, dicir que o BNG ten que entrar neste aspecto, que entrar no grupo parlamentar de Podemos en Madrid. Temos un concello aquí ao lado de Santiago onde a Nova é maioría absoluta. Onde? En Val do Dubra. Val do Dubra, maioría absoluta. E a estes datos? Bueno, co 65%, 6 escaños, 6 concelleiros, PP 4 e Terra Galega 1. 6 o PSOE? 6 a Nova. 6 a Nova? 6 a Nova, 5 PP. A mes Nova. 4 PP, o sea, 6 son a coalición de a Nova, 4 o Partido Popular, 1 Terra Galega, o sea... Estamos falando de Val do Dubra. Val do Dubra, vale. No preguntaba se tes datos de Ames. De Ames, miramos. Bueno, a ver se os compañeros, ahora estamos vendo os de Compostela, non, compañeros? Ames... Ahora estamos cos de Compostela en pantalla, co 87% escrutado, o Partido Popular 9 concelleiros, baixaría 1, Partido Socialista 4, BNG 2, Compostela Aberta 10, forza máis votada en Compostela Aberta, con 10 concelleiros, ni máis ni menos. Eso dicía o primeiro, pero...
non quería apostar. Nestes momentos, tienes que ter apostado aí unha oriña, Millán. 400 votos por diante do Partido Popular en Compostela, que che parece? Pareceme, Dan. Que me vai parecer? Pareceme que bueno, que... Pois sí, que son os espectaculares, que Martiño vai ser alcalde de Compostela e que, bueno, personalmente eu estou contento, pero bueno, ainda así sorprendido tamén, porque, bueno, eu contaba que fora máis ben un empate 9-9 que un... Ainda que dixen, a ver que ainda pode ganar, tal, non sei, estas semanas pensaba, como moito un empate, pero non. Antón, o Partido Socialista en Santiago, sin embargo, creo ter gobernado tantos e tantos anos, a baixar a 27 anos. Creo que o Partido Socialista en Santiago ten que facer unha profundísima reflexión sobre o que fixo durante estes 4 anos e no último ano. Falta de liderado, falta de referentes claros, Bugallo, a ausencia de Bugallo pesoulle moito. Bugallo marchou para o Parlamento porque a xente en Compostela nas últimas dixeron que o que querían unha maioría absoluta do PP, aunque despois a maioría absoluta do PP foi o que foi. Eu creo que o Partido Socialista mantense nas outras cidades, con Vigo xa non entra esta xío, pero Compostela creo que é un punto onde teñen que mirar que pasou, como pasou e reflexionar sobre o que aconteceu en Santiago. Un gran conflito interno e un candidato bastante... Unha división interna no partido, na cidade... E despois o candidato a mí parece que non era capaz de chegar a... Eu, sobre todo, poñería o acento na calidad da alternativa. É dicir, o éxito das mareas, tanto de Santiago como Coruña, ten que ver ca calidad dos seus candidatos e das súas campañas e do tecido que arruinaron. E ali onde isto non prosperou foi debido a mal calidad. E ali onde as forzas comunidades aguantan mellor, na realidad, en gran medida debido a mala calidad das alternativas que teñen. A partir nunha cidade como Compostela, que está entre cidade e vila, a importancia dun candidato é máxima máis que case do partido. A xente o que mira se coñece do barrio, porque todo o mundo en Compostela se coñece, quitando todos os estudiantes, quitando os funcionarios da Xunta, quitando todo eso. Ao final, Santiago, todo o mundo se coñece e todo o mundo quere ver a alguén no número das listas. Non sei, non estou tan ben. Eu creo que estas eleccións tamén son moi políticas, estas en particular. Pero, por exemplo, no caso de Caballero, non sei se Caballero é moi coñecido, personalmente prefiero en Colla, non? Pero estes resultados coñecido e amado, porque é absolutísimo. Eu creo que vai poñer letras no barco, gracias pola maioría. Ali os alcaldes, normalmente, quen ten un alcalde ten un tesouro, os alcaldes solen sacar os resultados, o caso de Lores en Pontevedra, o caso de Orozco en Lugo, Abel Caballero, que replica, digamos, como un clon mutante a Paco Vázquez en algúns sentidos, en outros, afortunadamente, non. No molo galego, polo menos, está claro este non lle cuesta, non? A Caballero... A ver, polo menos non ten animiga. Bueno, falar, hasta aí xa non sei se tanto chega. A Xurxo, polo menos, díxome que deu unha entrevista no Galicia Confidencial, dixo que sí, fora galego. Bueno, pero quero dicir que en todo caso, que evidentemente os alcaldes, ali onde teñen peso, etcétera, xogan un papel como revelan estos exemplos que decimos. A ver, eu creo que hai que matizar moito o tema das mareas, porque se analizamos os resultados, tendo en conta os resultados de Vigo, aquí o gran vencedor da noite é o PSOE. Non. Entón, se analizamos os resultados das mareas, tendo en conta os resultados de Compostela e máis da Coruña, os grandes vencedores son as mareas. Pero se metemos xa outras cidades, como pode ser Ferrol, xa o resultado xa non é tan exitoso. Porque ali non houve unidade popular, é dicir, en Ferrol falta unha parte da nova, o sea, todo o que como se chama, Marea Ártabra, en Vigo tamén non chegou a completarse, hai xente que non entrou na Marea. Xa, pero que non podemos... Ali onde non hai a unidade, onde non se completa a unidade, non se produce un bon resultado. Non podemos analizar que os resultados son das mareas, porque eso pode ser unha lectura, e se non é posible a unidade, tamén será por algo, non? Claro. Imos poñer o resultado de Vigo porque xa está casi prácticamente escrutado, estamos ao 92%, co Partido Socialista, como dicíamos, con 17 concelleiros, o 51% dos votos emitidos, o Partido Popular de Vigo, con 7 concelleiros e o 20% dos votos emitidos, o Bloque Nacionalista Galego quedaría fora da corporación con 0 votos, está aí
co 4,80% dos votos, estaba 4,70%, a ver, quedalle 8% do voto escrutado, e a Marea de Vigo entra no Concello con 3 concelleiros e 11% dos votos. Temos dúas vilas do país tamén importantes, xa co 100% dos votos escrutados, o Concello de Pollo, o Bloque Nacionalista Galego, 7 concelleiros, Partido Popular, 7 concelleiros, Partido Socialista, 3, o BNG semella que vai continuar na alcaldía, Luciano Sobral, 4 anos máis, en Ponteareas, co 100% dos votos escrutados, Partido Popular, 7 concelleiros, Bloque Nacionalista Galego, 5 concelleiros, Partido Socialista, 4 concelleiros, a CIP, 3, a RDT, 1, eu son Ponteareas, 1 concelleiro. Bueno, pois así están as cousas, Vigo xa rematadiña. E parece que hai outra maioría socialista na provincia de Pontevedra con Caldas de Rei. Caldas de Rei? Con Caldas de Rei. Tamén hai unha batalla man a man co PP entre o PSOE e o PP en Nigrán, por ser a lista máis votada. Concello limítrofe con Vigo, Nigrán. Nigrán é importante peso na comarca. Eu creo que en Pontevedra o Partido Popular vai ter un problema. Bueno, temos unha entrevista con Rafa Cuíña, dos nosos compañeiros de Nos TV. Imos ver cales son as valoracións que fai Rafa Cuíña do que aconteceu hoxe en Lalín. Bueno, pois contanos as túas impresións, ainda non rematamos o escrutinio, pero como van esas impresións? Bueno, de momento temos sobre todo as mesas do rural, a impresión é inmellorable, estamos sendo claramente segunda forza en un lugar onde o PP novamente arrasa, gañamos en algunha mesa, especialmente emocionante para mí na miña parroquia familiar de Prado, que iso nunca pasou aquí na historia, e parroquias moi significativas como Don Ramiro e Vilatuxe, que son as máis grandes. Hai un empate técnico, e para mí, bueno, neste momento a falta de datos máis concluintes, pois parece que imos ter un grandísimo resultado e inmensamente agradecidos lalinenses, pero bueno, esperemos o final, non? Decir, entón será mellor do que agardabades? Bueno, mellor do que agardaba moita xente. Eu sei o traballo que levamos facendo durante meses e meses, sei as miñas impresións, eu coñezo moito Lalín, creo que coñezo moito a xente de Lalín e as miñas impresións eran inmellorables. Creo que se están confirmando. A falta, insisto, bueno, quero ser prudente, pero eu creo que rara vez me equivoco cando estamos falando de Lalín e acho estupendo, non? Bueno, as sensacións son boas, cos datos que temos polo de agora, bueno, parece que o que pasa que, bueno, faltan moitos datos en mesas importantes. O PP probablemente non en número de votos non saca a maioría absoluta, pero tal como van as cousas, probablemente saca a maioría absoluta en número de concelleiros. Pois digo, faltan moitas mesas, as mesas todas do casco urbano, que son un montón de votos, o sea, falta moito máis do 50% dos votos, co cual, pois, bueno, ainda facer nestes momentos unha predición, pois é unha cousa así. Máis ou menos estamos nos porcentaxes que nos estábamos manexando, que poderíamos conseguir. Vamos, tal vez parece que igual algunha outra forza que baixou máis do esperado e outras que subiron máis do que lle daban as enquisas, pero bueno, xa digo, faltan moitos votos ainda por contabilizar, a ver o que evoluciona isto ao longo da noite. Bueno, pois aí víamos primeiro a Rafa Cuíña. A ver, compañeros, xa estamos aí no aire. Aí tíamos primeiro a Rafa Cuíña valorando os resultados en Lalín, e víamos despois o candidato do BNG na Estrada e tamén a José López, candidato do Partido Popular, o actual alcalde, que ao final vai a manterse na alcaldía. Xa está moi escrutada a cousa, imos comezar a facer un repaso de como quedaron as cousas e por aquí pola mesa xa empezar a entrar nas conclusións para ir entrando na reta final do programa. Millán. Bueno, a nivel galego,
eu resalto o tremendo resultado das mareas en Santiago e na Coruña. A nivel simbólico significa que o proceso de unidade popular, que aínda pode completarse de cara ao futuro, incluso co BNG ou con outros sectores sociais, que é a línea a seguir para facer fronte ao bipartidismo, non? A nivel de Estado, parece ser que en Madrid tamén vai ser un bo resultado, en Barcelona, e, bueno, que o PP, evidentemente, leva un gran batacazo, pero que, ainda así, claro, no país sigue sendo a forza hegemónica, evidentemente, nas vilas, nos povos, nos concellos medios e pequenos, e, bueno, evidentemente, o que dicía Antón, o PP é unha maquinaria de guerra electoral total, o sea, non... Vamos ir ver as declaracións do alcalde da Golada que gañou no seu concello. Hombre, hai ilusión sempre que te presentas a unhas eleccións, sempre con ilusión, senón é mellor non presentarse. A verdad, subimos un concelleiro de maravilla, o sea que para nós é un resultado formidable, principio de verano. Logo non é certo ese de que agora cando pasan as eleccións van a parar de facer obras todas, que se fixeron todas antes das eleccións e agora e ao día seguinte das eleccións xa non van a haber outra obra máis. Non, no noso caso é totalmente ao contrario. Antes das eleccións non fixemos prácticamente nada, empezamos os bacheos hai 15 días, pistas que temos co noso, o sea que estamos bacheando co noso equipo, pero o fuerte das obras estamos as facendo agora, estánse traballando nos pendellos, estamos traballando no edificio de usos múltiples, con que temos agora unha partida para sacar, o sea, estáse ejecutando unha partida de 230.000 euros, temos outra nós para pasar, que esta próxima semana saldrá a concurso outra de 128.000 euros, e logo temos unha partida que nos anunciou outro día o presidente da Diputación, unha partida de 578.000 euros para finalizarlo antes de final de ano. O auditorio, non? Nós chamamos de edificio de usos múltiples. O sea que antes de fin de ano temos o... Sí, antes de fin de ano debíamos o concierto de fin de ano debemos celebrarlo xa no auditorio. Estas eran as declaracións do alcalde da Golada, outro dos gañadores da noite de hoxe. Antón? Pois unha noite na que ia haber sorpresas e ouvas, sobre todo nas cidades da provincia da Coruña. Segue aí o desemanexe nos povos e nas pequenas vilas de Galicia, a ver como queda o mapa autonómico, e logo ver como vaise conformar os gobernos coa mareas. As mareas, por exemplo, en Coruña en Compostela poden facer un goberno en minoría simple ou chamar para conseguir unha seguridade ao longo de 4 anos. Imos ver que vai pasar esta semana. Seguro que sea de ser o debate desta semana. Seguramente. Bueno, imos falar agora con Xurxo Salgado, director de Galicia Confidencial, para recoller cales son as súas impresións do que aconteceu na xornada electoral de hoxe. Moi boas noites, Xurxo Salgado. Hola, que tal? Boas noites. Bueno, Xurxo, xa temos a cousa moi avanzada. Como analizas ti o que aconteceu hoxe en Galicia? Pois analizo que é un auténtico vuelco electoral. Eu creo que o señor presidente da Xunta e líder do Partido Popular en Galicia ten que hoxe pasar unha mala noite, porque perde absolutamente os bastións que tiña o Partido Popular en cidades como Ferrol, como Coruña, como Santiago de Compostela, en Vigo, un desplome absoluto. Estamos falando a postas persoais do propio presidente da Xunta. Isto indica que terá que fazer unha reflexión digamos, do que das súas apostas personais e onde está o Partido Popular hoxe en día, non? Sin contar o que vai a pasar en Lugo, en Ourense, non? É dicir, a verdade é que a situación é bastante complicada, non? Eu vexo, además, unha erupción increíble do fenómeno das mareas, que poden ter as alcaldías de 3 cidades como son Ferrol, A Coruña e Santiago,
E despois tamén unha subida inexplicable tamén, que hai que analizar, que é a de Democracia Ourensana, que incluso pasa a competirlle case o poder municipal o propio Partido Popular, non? E bueno, despois unha maioría absoluta que xa falamos aí no programa outro día, a de Vigo, que non só é maioría absoluta, que é maioría absolutísima. Absolutísima. E probablemente se convirta, como ele comentaba, no alcalde con máis importancia socialista de todo o Estado, non? O sea, que a verdade, e logo esta maioría que nos deixan absoluta, bueno, ainda non está absoluta, pero bueno, case. Habería que esperar os últimos recuentos que hai en Pontevedra, non? En todo caso, o bloque gobernará Pontevedra sin problema, non? Había algúns analistas, Xurxo, na liña do que dicías de Núñez Feijóo, algúns analistas que apuntaban que Feijóo se estaba implicando moito nesta campaña para ver se había auga na piscina de cara a esas autonómicas do ano que ven. Non sei como ves ti. Non, é que eu insisto, para min, o sea, hai unha derrota terrible do Partido Popular, pero esa derrota para min é encarnada no propio presidente do partido, Núñez Feijóo. No caso de Vigo, implicándose tan personalmente na campaña, ademais, que parecía o candidato, incluso. Foron as súas apostas. A aposta de Agustín foi a súa aposta personal. Carlos Negreira a súa personal confianza, igual que José Manuel Rey en Ferrol. E despois, o de Vigo, que é desastroso. Hai unha candidata que puxo el directamente a dedo, non? E depois estamos vendo tamén o que pasou en Ourense, que en Ourense, claro, aspiraban a maioría absoluta e, sin embargo, o seu grande rival é un partido que en principio pensaban gobernar e que agora xa se lle subiu a chepa, non? A verdade é que para min é unha situación que o propio Partido Popular deberá analizar. E logo hai outra cuestión. Bueno, tamén nos deixa unha caída absoluta tamén do PSOE en cidades, o cual o PSOE tamén terá que reflexionar, agás Vigo, non? Pero no resto das cidades o PSOE sufre tamén un severo correctivo. A ver se mantén Lugo, que ainda que baixou algo mantén o poder Orozco, caballero, é dicir, que o que vemos é que ao final o poder dos varóns sigue sendo importante neste partido, non? E que me dis de Lalín, Xurxo? Porque me están dicindo que en Lalín, con 95% dos votos escrutado, o Partido Popular pode perder a alcaldía. É que estaba justamente vendo eso. PP con 10 concelleiros. Impresionado, porque o Partido Popular tenía 12 escanos. O que pasa que eu dubido, o sea, son que están facendo esta trampa que fan habitualmente, pero bueno, espero que, a ver, hasta o final, pero... Queda un 5% e nestes momentos está por debaixo aún da maioría absoluta. Está, e o máis votado, o seguinte problema notado é Compromiso por Galicia, con 6 concelleiros. Con 6 escanos. Ollo. E a partir de aí temos 5 partidos máis que, claro, para poñer eso de acordo estaría o PSOE, estaría o Bloque, estaría a Marea, bueno, a Marea de Lalín, non sei exactamente o nome que ten. A PAC. Efectivamente, a PAC. O sea, que estamos falando, claro, si estos grupos apoyaran a Rafa Cuíña, podría perder o Partido Popular un dos seus bastións impresionante históricos de 25 anos. E non só iso, a Estrada tamén o perdeu. O sea, que estamos falando que na deza o PP tamén se leva un correctivo severo. A Estrada ao final mantivo, Xurxo. A última hora, por 78 votos. Estábamos aquí dicindo que podía ser unha das grandes novas tamén que perder a Estrada, pero ao final por 78 votos sí que a mantivo, Pois, manda carallo, pois eu sei que non, vamos, eu xa te digo que... Se me llama que non, pero... estaba vendo os resultados e, bueno, a verdade que, en fin, pues nada, con todo ainda queda un 10%, ainda queda un 10% na Estrada. Bueno, pues igual cambia, se os 78 votos, eso pode cambiar, e logo hai, mirade ben, hai sorpresas grandísimas, tipo, o PP perde bastións en Ourense como son Ribadavia ou Verín, o cual indica que despois da capital estamos falando das cidades máis importantes, o sea que tamén é para analizar. Logo vemos que o Bloque tamén leva un descenso moi importante en espazo urbano, pero en zonas rurais a verdade é que mantivose non só se mantivo, senón que aumentou. O sea que é curioso. Estamos falando incluso que
estamos falando antes, comentaba Miguel Ángel Braira, que incluso por provincias, había como provincia na que subía a intención de voto. Non, ao final non. Sí, no, por iso, pero o bloque se mantén eso, donde hai alcaldes, donde hai, digamos, alcaldes carismáticos ou personas que son carismáticas, se mantén tipo en Ribadeo, que consigo maioría absoluta o bloque, o tipo un Tomiño que revalidou con dous ainda por riba da maioría 10 escanos a Casandra González, non? Ou seja, que por iso vos digo que hai que analizar tamén o bloque, terá que analizar internamente os resultados e sacando lores que xa é o, digamos, a referencia indiscutible neste BNG, tamén eses alcaldes de zonas rurais e rurais que tamén a verdade é que vamos, que arrasaron, non? Pois moitas gracias, Urso, deixote que terás moito traballo na noite de hoxe. Sí, a verdade que estou como a vos, mirando, tal, facendo, actualizando, por eso ando un pouco liado tamén. Bueno, pois pues nada, unha boa noite. Unha aperta a todos, vale? Apertas. Señor. Hasta logo. Apertas. No, matizar porque, bueno, eu estou comparando os resultados e non teño, porque os datos do Ministerio non está claro se son datos sobre o censo ou sobre o voto válido, non? O que si é certo é que cos concelleiros, non? Cos concelleiros o Partido Popular pasa de 1998 concelleiros a 1754. O BNG pasa de 589 concelleiros no 2011 a 466, non? E o Partido Socialista pasa de 981 concelleiros a 1046. Ollo que o quen realmente gaña en cómputo global en número de concelleiros é o PSOE que sube pois casi 75 concelleiros aproximadamente. Estamos vendo xa datos de Lugo con 92% escrutado, Partido Popular 9 concelleiros, Partido Socialista 8 concelleiros, BNG 2 concelleiros, Lugo Novo 3 concelleiros, Ciudadanos 2 concelleiros e Alternativa IACE Esquerda Unida, que no caso de Lugo iba separada da Mareo, de Lugo Novo, 2 concelleiros finalmente tamén, ACE Esquerda Unida en Lugo. En Lugo a causa moi repartida, moi repartida. Sí, eu sigo insistindo que estamos en eleccións municipais, hai... Ter que facer numeritos aí en Lugo. No, pero se para a tendencia general, eu creo que Xurxo simplificou ben o escenario. O Partido Popular está en Galicia nunha situación de enorme caída, non? Un bo golpe, o sea. E, repito, ese é un escenario moi positivo para as forzas alternativas. Se as forzas alternativas están diversas, pois saben construir o seu propio discurso e a súa propia solvencia, non? Pero efectivamente hoxe Feijóo... Ollo, temos unha última hora, Antón, definitivamente, e isto é unha notición, o Partido Popular de Lalín perde a maioría absoluta. Partido Popular de Lalín é unha das grandes novas da noite, co escrutinio o 100% con todos os votos contados. Ollo, porque Rafa Cuíña, se hai acordo en Lalín, pode ser o próximo alcalde. O seu cuñado. Pode ser o próximo alcalde. Partido Popular 10 concelleiros, Compromiso por Galicia de Rafa Cuíña con 6 concelleiros, Partido Socialista 3 concelleiros, Bloque Nacionalista Galego, que durante boa parte da noite non tiña representación, un concelleiro, e a PAC, a Marea de Lalín, ou a Candidatura de Unidade Popular de Lalín, un concelleiro tamén. É dicir que... Se pon de acordo co Partido Socialista de Nico Casares. E co BNG, pois... Pode haber un goberno. Pode haber un... Bueno, pois a ver se podemos falar con Rafa Cuíña nos próximos minutos. Miguel Ángel. Bueno, eu sigo insistindo máis ou menos no mesmo. É dicir, creo que temos un importante batacazo do Partido Popular, despois sorpresas agradables para todos en distintos concellos e sorpresas non desagradables para todos en todos os concellos. Evidentemente que... Con esta contabas, co de Lalín, Miguel Ángel? Sí, eu daba por feito que Cuíña podía conseguir. Non hai outro feudo que é o de concello onde vivo eu de Miño, que sempre gobernou o Partido Popular, onde o Partido Popular perde a maioría absoluta, quedase con 6 escanos e consigo o PSOE 7, non? Nin Compromiso nin o BNG consiguen entrar. Vale. Estame dicindo que teño que chamar a Laura, non sei se para falar con Rafa Cuíña. Antón. En fin, me cuidas un pouco en orse neste momento, pero
en fin, creo que se os datos se confirman, realmente o Partido Popular ten un retroceso en todos os hábitos en Galicia. Haberá que ver a traslación ás diputacións, que son tan importantes aquí, e, efectivamente, o futuro de Feijóo en perspectiva estatal, hai que recordar que Feijóo era un dos posibles candidatos alternativos a Mariano Rajoy, pois, bueno, entendo que isto entra un pouco en entredito, non? Xa parece que hai que dar lonxe, pero agora... En fin, se acudimos aos datos que... Está propicio para fumar. Sí, para salvar os escombros. Sí, pero tampouco, en todo caso, claro, o que temos é que o desplome do Partido Popular e do Partido Socialista en España é importante, pero non tan impicado como algúns poderían supoñer. O ascenso de Ciudadanos e Podemos tampouco é tan sorprendente. Temos en pantalla unha fragmentación, teño que cortarte. Valencia, etc. Ahora sigues, Cataluña. porque temos a Coruña xa con 95% escrutado, Partido Popular 10 concelleiros, Marea da Coruña 10 concelleiros, primeira forza en número de votos, quedaría por diante do Partido Popular por 100 votos, 10 concelleiros ambas as dúas formacións, o Partido Socialista 6 concelleiros e o Bloque Nacionalista Galego un concelleiro. Tías a palabra, Antón. No, decía que, e ademais, porque un argumento moi repetido polos analistas en este período foi aquel de que os partidos bisagras iban a ser Podemos e Ciudadanos, e con eso o CIO e PNV e os nacionalistas perderían esa condición que tuveron prácticamente todo o período democrático. Hai bastante verdade en esta argumentación, pero a fragmentación no caso catalán, no caso valenciano, o País Vasco e outro universo, en fin, a perda de peso dos nacionalistas nun mapa, nunhas eleccións previsibles xerais tan fragmentado, vai a seguir sendo máis determinante do que algúns tal vez inferían. Millán. Pois non sei, que máis apuntar? Vamos a facer un resumo. Hai 4 alcaldes xa nas cidades polo menos que están clarísimos. Caballero en Vigo, Lores en Pontevedra, Martiño Noriega en Santiago e Xulio Ferreiro na Coruña. Bueno, o de Abel Caballero e Lores era previsible, o outro era máis... É dicir, había esa expectativa, se podían ser quen de lograr as alcaldías, e parece ser que vai ser así, entón... Pois nada, sorpresa. Estamos vendo nestes momentos a portada de La Voz de Galicia, a portada digital nestes momentos, PP e las Mareas pelean por a Coruña, Santiago e Ferrol vai un pouquiño desfasado porque o certo é que as Mareas xa máis que pelexar parece que gañan. Dame que paparon un susto. Que o PP, si, na Voz de Galicia paparon un susto. Que o PP... Na Voz de Galicia gustaballe máis a pelea, non? Empate. Se se consultan as versións digitais do Correo Gallego e da Voz de Galicia, se nota esa prudencia, moderación, non debemos de falar demasiado do asunto, demos os datos de aquela maneira, etcétera. É que, bueno, según Feijóo, que hai moitos venezolanos en Galiza, de Dios. Sí. Xa se viron como votaron hoxe. As Mareas son Venezuela, tal, moitos. Pois eu creo que, bueno, a portada xa da... A portada vai un poquinho... A portada de Galicia xa non é digna de comentar. O PP sufre un batacazo e personalmente fijo polo que antes habíamos dito, son os seus candidatos, Agustín Hernández e o de Ferrol e a pérdida absoluta en Vigo que é a súa casa, por certo. Perdón, Antón, porque estamos vendo ahora mismo a portada del Diario Es. El Diario Es moito máis claro e moito máis o fío do que realmente está acontecendo. Comienza el escrutinio de cambio en las grandes ciudades. Tamén hai que dicir que o PSOE, independentemente do problema que ten en Santiago, despois en Coruña máis ou menos, deféndese neste novo ciclo político e hai que ver como quedan as comunidades. En Madrid, antes dicías que Gabilondo estaba de segunda forza e hai que ver os resultados en Valencia, Castilla-La Mancha están aí. Por exemplo, recupera Sevilla en Andalucía e huelga, por exemplo, en Cádiz abandona a alcaldísima Teófila Martínez
do Ayuntamiento. De Cádiz. Gana Podemos, non? Sí. Definitivamente xa é algo confirmado, co 100% do voto escrutado na cidade de Vigo, o Bloque Nacionalista Galego queda sin representación na cidade, máxime cando, a sorpresa máxime cando tivo a alcaldía, non? Ni máis nin menos, a alcaldía de Vigo, con Luis Pérez Castrillo. O resultado do PSOE, evidentemente, espectacular en Vigo, con 17 concelleiros. E outro dos concellos onde o Bloque Nacionalista Galego vai quedar fora, vai ser na cidade de Ourense. Definitivamente o Bloque Nacionalista Galego na cidade das Burgas tamén vai quedar sin representación. Estas dúas cidades do sur do país non van contar con ningún representante do BNG. Por continuar cos resultados do Bloque Nacionalista Galego, e así queda claro como serían estes nas cidades. Na cidade da Coruña pasaría de 4 concelleiros a 1 concelleiro, en Ourense pasaría de 3 concelleiros a 0 concelleiros, na cidade de Lugo manteríase cos 2 concelleiros que o tiña hai 4 anos, na cidade de Compostela pasaría de 3 concelleiros a 2 concelleiros, en Ferrol mantén os 2 concelleiros que tiña hai 4 anos, e na cidade de Pontevedra, con 11 concelleiros hai 4 anos, sube a 12 concelleiros, quedando aún na maioría absoluta. Continuamos co resultado de máis partidos. Que vos parece, antes de continuar co resultado de cada partido nas grandes cidades? Estes son os resultados do Bloque. En Ourense e en Vigo sae, no resto se mantén. Bueno, o Bloque sigue sendo necesario, quer dicir, o porcentaxe pode ser o 15 ou 16%, pode ser o 10 ou 11%, en todo caso é un resultado considerable, non? Lamentablemente o Bloque... Increíble de Vigo, non? Increíble de Vigo. Bueno, increíble de todas as grandes cidades. Como esa forza sindical... Creo que o Bloque ven cometendo erros estratégicos desde hai moito tempo, pero tampouco é este o momento, non? O asunto está en que o Partido Socialista en Galicia mellora os resultados en términos de número de concelleiros, non sei se en términos de porcentaxe é difícil saber hasta que se en España, que si aí teño aquí os datos, en votos 188.000 en toda Galicia. Sí, en España o Partido Socialista 188.000 en España suben votos con respecto a 2011, que conseguiu 184.000. E 13 maiorías absolutas sobre nega en Galicia. En España, según o Diario Público, 5 relativas. O PSOE pasa do 27,79% dos votos en 2011 ao 26,39%, pero é que o PP pasa do 37,54% en 2011 ao 24%, é dicir, perde 13 puntos en estas eleccións. E outros que antes eran 22,28 pasan ahora a 35,58. Bueno, no caso de Galicia, no caso de Galicia creo que se ve o declive do Partido Popular e a posibilidade de que perda as eleccións autonómicas, e entón, en fin, volvo a insistir neste punto, hai que traballar cos bimbios que hai e facer un caixe apropiado para que non suceda que, baixando en votos, baixando en porcentaxe, pois o Partido Popular se mantén eternamente no poder e con el as prácticas clientelares que son características. Bueno, vamos poñer xa punto final, unha vez que xa quedaron os datos claros aquí en Galicia, vamos poñer punto final cos datos de Madrid e Barcelona, as dúas principais cidades do Estado español. Concello de Madrid, capital do Estado, Partido Popular, 21 concelleiros. Agora Madrid, liderado por Manuela Carmena, 20 concelleiros. Partido Socialista, 9 concelleiros. Ciudadanos, 7 concelleiros entran na capital do Estado español. Futura alcaldesa previsible, Manuela Carmena, que entra con moitísima forza e bueno, se non pasa nada raro, vai ser alcaldesa. E agora vamos con Barcelona, a segunda cidade do Estado. Barcelona en Común, Ada Colau, partido máis votado, 11 concelleiros. Convergencia e Unió, que tiña alcaldía, pasa a 10 concelleiros. Ciudadanos, ollo, en Barcelona, terceira forza política, con 5 concelleiros. E despois de Ciudadanos xa ven Esquerra Republicana de Cataluña con 5 concelleiros, Partido Socialista de Cataluña, xa apuntaba Antón Bamonde ao comezo do programa que podía non ser unha boa noite, 4 concelleiros para o Partido Socialista de Cataluña na cidade de Barcelona, e o Partido Popular
3 concelleiros en Barcelona. Pois así como quedou as cousas nas dúas principais do Estado, cambio en Barcelona, cambio en Madrid, previsible goberno das mareas ou das candidaturas de Unidade Popular, como queramos chamar, mareas, porque aquí colleron ese nome. Titulares. A capital de Cataluña, a capital do Estado español, a capital de Galiza, en maus das candidaturas de Unidade Popular. Pois un bo titular, non? Capital galega, capital de España, capital de Cataluña, coas mareas, colocando un alcalde aí. E a reconfiguración da relación Barcelona-Madrid. Se chega a da Colau á alcaldía e se chega Carmen á alcaldía, unha reconfiguración que non é o ataque do PP, esa reconfiguración do diálogo, imos vela en meses e a ver se eso pode cambiar o cambio de xogo, non? Tamén. O actual asunto entre Cataluña e España, con dúas alcaldesas non tan proclives ao conflito, e non creo que se separará. Temos en pantalla ahora mismo a portada de Diario El País, que destaca por riba de todo: Colau gana en Barcelona, Aguirre logra ventaja en Madrid. Pero tamén os medios digitais están desfasados en comparación con el Irmandade TV, porque en Madrid claramente Manuela Carmena pode ser a perfecta alcaldesa. Habría que insistir en que coa proxección destes datos posiblemente que os teñamos ante un goberno alternativo do Partido Popular liderado polo Partido Socialista. E con Podemos como forza que ha de apoiar, entrar no goberno, etc. Algo parecido, non? Entón, se o dixéramos en un sentido histórico, aqueles que creían ou apostaban por un proceso constituinte, pois estes acaban de ser derrotados. Como por outro lado era fácil de prever. Entón, hai unha certa continuidade do réxime do 78, isto que, sin embargo, se articula de un novo modo, e que, sin embargo, está obligado a cambios. A profundidade destes cambios, pois isto é o que en realidad está en xogo. E desde Galicia, pois, se houvese sentido histórico, pois, repito, non? Habría que, tal vez, eu sempre utilizo a metáfora da orga, non? Para decir un partido de amplio espectro que, efectivamente, é un programa de federalismo simétrico, que é o, digamos, o máximo que a conciencia galega pode asumir. Isto, pois, intentase marcar as condicións de xogo, o terreno, isto de unha posible transformación, isto no ámbito estatal. Hai que dizer tamén, por certo, estas eleccións, para mí, sorpresa, non plantearon nada importante, quer dizer, que podían plantear a desaparición das diputacións, unha nova planta do Estado, en fin, quer dizer, eso queda para despois. Se prestaba, non? Quer dizer, e hai 3 anos na crisis, Rubalcaba, pois, falaba destas cousas. Eu dicer que os 3 partidos históricos que existen na Galiza descenden en votos, que máis descende, evidentemente, é o Partido Popular, que perde 200.000 votos, despois o PSOE pasa de 411.000 a 382.000, perde tamén 30.000 votos, e o BNG que pasa de 261.000 a 187.000, non? É dicir, realmente quen perderon foron os partidos que históricamente viñan facendo política en Galiza, non? E irrompen o tema das mareas, que non é unha cousa clara, nin sabemos de momento como vai ir. Son supostamente agrupacións de Unidade Popular, pero unha Unidade Popular que dentro de 6 meses pode estar rota, porque non hai xa acordo para as eleccións xerais, non? Creo que o nacionalismo, o BNG, o nacionalismo ten que repensar un pouquiño como se sitúa na sociedade, e creo que ten unha base para xustamente facer eso, e despois o debate se resitúa como BNG ou se resitúa con outra marca, non? É un pouquiño o debate que está aberto en Galiza. En Galiza, ao Partido Popular non lle aparece un sucedáneo ou marca dura como a Ciudadanos no que se poida apoiar, entón vemos que por fin, eu creo que claramente se albisca un pasar á oposición contundente ao Partido Popular, que se tenha que confirmar nas eleccións xerais e a ratificarse grandemente nas galegas. Miguel Anxo Braira, Antón Bamonde, Antón Varela, Millán Fernández, un placer estar con vos polos 4 aquí esta noite. Gracias a vosotros. Contar o que contamos, e en parte tamén non o vamos a disimular, pois o resultado axuda a levar a noite. Moitas gracias aos
os 4. Imos ir cos titulares. La Voz de Galicia, las mareas acarician 3 alcaldías. Las mareas acarician 3 alcaldías: A Coruña, Santiago e Ferrol. Ese é o titular. Imos ver outra portada. Esa era a portada de La Voz de Galicia. Las mareas acarician 3 alcaldías en manos del PP: A Coruña, Santiago e Ferrol. Bueno, pois isto foi o que deu de si esta noite electoral, unha noite electoral onde o Partido Popular experimentou un importante, un considerable retroceso en Galicia, o Partido Socialista tamén, o Bloque Nacionalista Galego tamén. Son as 3 forzas tradicionais en Galicia que levan con moitos anos, durante moitos anos de representación, e que na noite de hoxe tiñan un reto importante, e as 3 non parece que superen con boa nota ese reto, e a grande triunfadora en Galicia e a tendencia principal que parece que asoma a cabeza para os próximos meses e mirando de cara ás eleccións xerais son esas coñecidas como mareas aquí en Galicia. Hai grandes sorpresas, houve grandes sorpresas, como pode ser a pérdida da maioría absoluta do Partido Popular en Lalín, con todo ese simbolismo, e sobre todo a perda tamén na capital de Galicia, en Santiago, que xunto coa capital catalana e coa capital española, pois son 3 capitais que van a gobernar esta nova esquerda que inspirada por Podemos e que no caso galego pois se ven coñecer como mareas. Ata aquí foi o que deron estas 3 horas de directo en Irmandade TV, unha retransmisión que poidestes seguir a través de Nós Televisión nas comarcas de Compostela, Deza, Tabeirós, Terra de Melide, Terra de Arzúa e Ordes. E con esta retransmisión poñemos punto final aos 10 primeiros días de emisión en televisión. Queremos darvos as gracias a todos aqueles e aquelas que nos seguistes, incluso aqueles que vistes os debates electorais nos bares da Estrada, nos bares de Ames. Desde logo que nos fixo moitísima ilusión saber que esta alcalde pode facer ese servicio público e que este servicio público que nos prestamos é agradecido. Por que digo isto? Que xa me están lembrando os meus compañeros, non me esquezo, digo isto porque esta semana, despois destes 10 días de traballo, necesitamos 3 ou 4 días para probar cousas, para mellorar cousas. Sí que recibimos pola vosa parte moitas mensaxes de que a base é boa, que desde aquí podemos facer un bo traballo, pero creemos que é moi importante que resolvamos algunhas deficiencias que temos, é dicir, resolver o importante, inda que é urxente emitir cada día. Vamos a tratar de resolver o importante para que podamos mellorar a cobertura da televisión digital terrestre, que non haxa zonas de sombra e tamén que a emisión a través de internet millore. Por lo tanto, vamos a estar centrados en resolver o importante e en deixar o urxente para a semana que ven. É dicir, nunha semana aquí estamos. Creo que me expliquei, pero bueno, xa despois de 10 días de estar aquí, comezamos coa maratón e con todo, bueno, pois xa pesa un pouco. Vémonos a semana que ven, dentro de 7 días. Disfrutade, celebradeo ou non choredes moito se é o voso caso. Moi boa noite.